Moi bo día. Moi bo día. Moi bo día. Vamos a dar comenzo ao pleno deste mes, pactado o adianto da convocatoria. Vamos dar, en primer lugar, aprobamos, se procede, a acta número 1 da sesión ordinaria celebrada o 30 de 1 de 2026. Algúnha aclaración? Pois, se non hai aclaración, votamos. Estamos votando o punto 1, a acta do 30 de 1. Teresa, ti non votas? Votos emitidos 20, que son a totalidade dos posibles. A favor, os 20, apróbase por unanimidade. E imos co punto seguinte, que é decretos da Alcaldía da Zona de Contas. Ten a palabra o señor secretario. Bos días a todos. O señor presidente da Conta da relación de decretos que dictou dende a data de 26 de xaneiro de 2026, con número 64, ata o último decreto, que é o 125, e que ten data de 12 de febreiro. Quedan enterados, teñen copias e non podemos telas. Imos co punto 3, dación de contas do pago media proveedores de morosidade do cuarto trimestre de 2025. Ten a palabra o señor secretario. Sí, o señor tesorero do Concello pide a afirmación da conta do período medio de pago global que incluye o padroado do Concello de Lalín e o Concello de Lalín. O período medio do Concello de Lalín é de 24,6999, así hasta 14, e do padroado cultural é de 4,99 días. Quedan enterados. O punto cuarto é a toma de posesión da nova concelleira do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, doña Mariluz Iglesias Covas, tras a renuncia de don Ángel Álvarez García. Prometo pola miña conciencia e honor cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben, enhoraboa. E benvida. Usted xa coñece esta casa, polo tanto xa non é novedade ninguna para vostede, así que a adaptación vai ser moi breve, seguro. Estou convencido. O período de adaptación me refiro. Imos co punto 5, expediente 530/2026, ratificación do disposto no decreto editado pola Alcaldía do día 5 de 2 de 2026 relativo á adhesión do Concello de Lalín ao convenio marco de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e os concellos da provincia cunha poboación inferior a 50.000 habitantes, servicio de implantación, uso e soporte dunha solución de padrón municipal de habitantes para concellos 2026. Explica o secretario como é o asunto. Ten a palabra, César. Vamos ver, a Diputación Provincial remitiu aos concellos un modelo de acordo marco para acollernos a este programa, segundo o cual vai contratar un proceso, un expediente administrativo do padrón municipal de habitantes por vía telemática. Bien, o prazo remataba a semana que pasada, en concreto un xoves. Nos, desde o Concello, non podemos rematar o expediente hasta ese mesmo día a 1:30 da tarde. É un expediente que a competencia corresponde, al ser 5 anos, sobrepasa a do alcalde e correspondía a ter comisión informativa correspondente e Xunta de Goberno. Como non daba tempo, aprobouse por decreto e, posteriormente, vería aquí a ratificación do pleno, que é o que hai. E, posteriormente, a semana pasada, a Deputación Provincial remitiu-nos unha adenda, unha modificación, en concreto para a prórroga deste convenio, para que o ratificamos. Entón, a mí dame igual que se apruebe aquí os dous temas aquí, ou uno aquí e outro por urgencia, alcalde. Pois, como ti digas. Pois o aprobamos aí no punto 5 e quitamos o tema de en medio. Vale, pois entón, intervención neste punto? Non, pois vamos a votalo entón.
Votos emitidos 21, a favor o Grupo de Goberno, non ninguén, e abstencións 9 os 3 grupos da oposición. Imos co punto 6, resolución de alegacións presentadas e aprobación definitiva da modificación puntual da relación de postos de traballo RPT aprobadas inicialmente o 23 de decembro de 2025. Alguna intervención? Alguén quere intervir? Alguén quere intervir do bloque? Falo do punto 6. O punto 6. Non, intervimos, damos vos resposta á vosa intervención. Bueno, non sei, como que irades, vamos. Bueno, aquí lle dou a palabra. Ariana, ten a palabra. Nada, vou intentar ser breve, simplemente dicir que este é un debate vello, un debate reiterado das modificacións da RPT, que son froito pois de incumprir vostedes mesmos as súas promesas que teñen feito dende fai 7 anos. A mesma tenente de alcalde dicía que foran avanzando, bueno, pois seguimos exactamente igual. E simplemente destacar que hai 12 alegacións presentadas, todas elas teñen algo en común, que é que ninguna delas resultou ser tomada en conta, todas elas foron desestimadas e, bueno, hai a destacar, eu creo, que son presentadas tanto por traballadores concretos e sindicatos como neste caso por parte do Colexio Oficial de Traballo Social, que me parece importante destacar porque dase por feito, polo visto, que recorrentemente este Concello pois vulnera os dereitos laborais das traballadoras sociais, segundo esas propias alegacións din. Solicitas, entre outras cousas, nelas, que se igualen os complementos entre postos de traballo, do mesmo grupo, algo que parece en principio razoable, que persoas do mesmo grupo, neste caso a dous, perciban as mesmas retribucións, parece razoable en calquera sitio menos en Lalín, claro. Pero nos informes de Secretaría, na xustificación, precisamente deste rexeitamento, desta demanda vostedes mesmos, din, por parte de Secretaría, que cobrar o mesmo dúas persoas do mesmo grupo pode vulnerar o principio de proporcionalidade, que, ao final, parece o contrario do que debería ser, non? Cobrar o mesmo polo mesmo grupo laboral. A priori parece que esta diferenciación responde máis ben a criterios subxectivos que a proporcionalidade e a equidade, precisamente. Entón, eu o que pregunto é canto de obxectividade hai detrás desas diferencias por parte do Concello de Lalín e falan vostedes, por poñer un exemplo, neses informes de Secretaría, de que igualaron os postos de arquitecto técnico, de enxeñeiro técnico e técnico de agricultura. O técnico de medio ambiente aí quedou, porque, bueno, polo visto as valoracións son esas, e expresamente isto dentro do grupo A2, tanto no complemento de destino como no complemento específico, por considerarse, neste caso, que se trata de postos que desempeñan funcións ou tarefas equiparables, pero as diferenzas salariais, entre outros postos do mesmo grupo, por exemplo, o que citaba antes, o caso das traballadoras sociais e traballadores, pois non son arbitrarias, senón que responden, seica, a valoracións técnicas distintas derivadas da complexidade funcional, responsabilidade operativa e dedicación específica, tal e como recoñece na propia RPT vixente no sistema de puntos aplicado. Bueno, eu din vostedes que non se poden equiparar as funcións ou tarefas duns profesionais desta área coa de urbanismo, por exemplo. Para mí estas afirmacións son bastante clarificadoras. Eu considero que ten que haber un descontento, primeiro, por a forma de tratar aos traballadores e traballadoras sociais considerable e, sobre todo, polas explicacións dadas, porque permítame a min que dubide da importancia ou non, da responsabilidade ou non e da complexidade funcional ou non dos traballadores sociais, que non teñen os mesmos complementos que o resto do grupo A2. E tamén lle digo, lendo isto enténdese moitas cousas que ocorren neste Concello en canto a servizos sociais. Para min é, xa de primeiro, un pouco denigrante este trato nas explicacións. Pero claro, aquí
todo queda baixo paraugas do concepto da autonomía, da potestade, da organización, que aí cabe todo, e para adiante con todo. Entón, a maiores asignanse unha serie de funcións a estes traballadores e traballadoras que non se corresponden co seu posto de traballo. Imagino que vostedes fixeron cunha análise deficiente, porque as funcións deste persoal, asignarlle funcións que son de ámbito autonómico, como, por exemplo, pode ser o da acollida e o da adopción, non ten nada que ver con eles. O señor Avelino Ris, eu non sei se saben máis ca o Colexio Oficial de Traballo Social, igual sí, e nós estamos engañados, e o Colexio Oficial de Traballo Social tamén. Eles mesmos achacan estas listaxes de tarefas a unha indeterminación, a unha falta de concreción por parte deste Concello, e logo xeraránse situacións de indefensións que elas terán que vivir. E para rematar, non esquecerse da cantidade de reclamacións xudiciais que se fixeron por parte de traballadores e traballadoras do Concello, algunhas xa resoltas no seu favor e que nos custarán diñeiro a todos e todas por unha falta de transparencia, por unha mala praxe que queda evidenciada, demostrada. En fin, que, resumo, nada novo, seguimos cos mesmos procedementos arbitrarios, erráticos, pouco transparentes, que nos caracterizan aquí neste Concello e que favorecen a uns e prexudican a outros. Consideramos dende o BNG que, bueno, como xa decía, baixo ese paraugas que os abriga de todo e que é o da autoorganización, pois ao final aproveitan para facer as súas análises subxectivas, carecendo, na nosa opinión, totalmente de coherencia. Entón, polo tanto, xa anuncio que non apoiaremos esta RPT. Moitas gracias. Turno para o PSOE. Alba Forno ten a palabra. Bueno, bo día a todos e a todas. Preténdese neste punto resolver as alegacións a unha modificación puntual da RPT, e digo puntual porque ese é o problema de fondo, que estamos facendo cousas puntuais. De aí tamén que se incremente, como xa se dixo, as reclamacións e de que cada vez teñamos máis procedementos abertos, cousa que nos costa moito diñeiro aos lalinenses. O problema é que seguen parcheando a posteriori. Non imos discutir nin cuestionar nin informes técnicos nin xurídicos, porque creo que o debate, a cuestión de fondo é outra. Seguimos sen abordar dunha vez unha planificación integral do persoal, temos unha RPT desactualizada, temos unha RPT con modificacións sucesivas, con redistribucións por zonas, con continuos cambios de funcións, adaptacións, e, bueno, sempre vamos parcheando a posteriori. E isto creo que non é o que debería facer un concello de 20.000 habitantes. A organización dos servicios sociais, a definición das responsabilidades técnicas, a creación ou non de determinadas prazas, todo isto eu creo que debería resolverse non con modificacións puntuais cada certo tempo, senón que debería formar parte dun modelo claro de concello. Quizás o que deberíamos estar aquí falando era dunha creación dunha RPT nova e actualizada, atendendo ás novas realidades e ás novas necesidades estruturais en materia de persoal, que teña tamén en conta as necesidades dos veciños e das veciñas. Nós, dende logo, non imos bloquear esta proposta, non estamos aquí para poñer paus nas rodas, nin tampouco para cuestionar o traballo dos técnicos e dos funcionarios, pero tampouco podemos estar a favor, nin tampouco podemos dicir que isto sexa unha planificación moderna, actualizada, ordenada da estrutura municipal en canto a persoal. Gracias. Alba, ten a palabra Teresa Varela. Bueno, pois, bos días a todos e a todas. A min sorpréndeme que non interveñan neste punto, simplemente que nos vayan a respostar, porque neste expediente o que se evidencia é que hai unha clara vontade política. Entonces, a min pareceme unha falta de respeto hacia os traballadores municipais que non o fagan ou de que non interveñan, que den a calada por resposta na súa primeira intervención e que despois que simplemente nos respondan no seu turno final. Aquí, se analizamos o informe proposta do cadro de persoal dos orzamentos 2026, podemos sacar varias afirmacións que o recolle así este informe proposta. Dinos que a RPT foi aprobada inicialmente o 10 de maio de 2023, que se atopa pendente de aprobación, o a que lle fala o grupo que neste momento eu represento, pois temos moi claro a dificultade de facer un RPT, a dificultade do análisis dos postos para facer un RPT, e todo o que iso conleva. Entonces, vostedes eran os que prometían
que no primeiro ano de mandato que a iban facer e levamos 7 anos, aparte con todo o que nos dixeron e todos os que lle tuvemos que escoitar, levamos agora 7 anos e ni se le está ni se la espera. Pero o problema de todo isto é inda que por encima van improvisando, non sabemos como, nin un trato respetuoso hacia o persoal, hai cousas que non somos capaces de entender. Despois tamén se nos di que o límite para o incremento que sempre vai ser o orzamento, pero, sin embargo, tamén recoñecen que isto hai que facer uns incrementos porque o Real Decreto Lei así o exixe con carácter retroactivo. Entón, eu aquí vexo un pouco de incoherencia nesa proposta. Non vexo un calendario concreto de aplicación, non vexo unha cuantificación plurianual da aplicación deste RPT, non vexo como se vai de isto ter en conta nos distintos exercicios económicos. Eu sí que me sorprende. De todas formas, sí que tamén neste informe proposta que nos dá moito de sí, tamén nos di que xa hai sentencias desfavorables contra este Concello, que como mínimo se vai incrementar o capítulo 1 un 30%, pero non se nos dá non se nos di como se vai ter en conta isto no capítulo 1, nin se está aplicando mitad destas sentencias que xa terían que haber tido un recoñecemento efectivo deses postos e ainda non nos temos a día de hoxe porque a RPT, como lle dicía no inicio, está sin aprobar. Despois, sorpréndenos que no anexo de persoal vemos que hai prazas sin cubrir. Todos sabemos que hai prazas sin cubrir na Policía Local, en intervención, en urbanismo, en servicios sociais, en protección civil, en cultura e deportes, pero sí que crean unha plaza de Policía Local especialista en inspección de actividades de feiras e mercados. Entonces, a miña humilde pregunta é por que crean unha praza específica e non cubren o resto de vacantes. Isto mesmo pásanos ca conversión en intervención de un laboral a un funcionario, sin ningún estudio detallado de impacto económico, nin unha planificación, nin unha avaliación global de todo o que é o departamento. Entón, sí que me sorprenden este tipo de cousas. E despois tamén me sorprende, e volvo a traer a colación, o da falta de respeto hacia as alegacións presentadas polos traballadores, porque todas están desestimadas. Todas. Todas as presentadas están desestimadas. Pero non vamos a nomear de forma individual, porque creo que os traballadores tampouco merecen, pero sí que nos gustaría que esas alegacións foran tratadas con respeto, que se fixese un modelo organizativo que fora xusto, transparente e válido, que é o que me falta a min, esa transparencia a hora de evaluar estas alegacións, é dicir, técnicamente o papel sostén todo, pero sí que vexo unha discrecionalidade organizativa sin precedentes que, vamos, nunha materia tan sensible como é a relación laboral. Entonces, non son capaz de entendelo. Despois, vemos que xa houbo sentencias xudiciais, que temos precedentes xudiciais neste Concello, e nin siquiera se molestan con todas esas antecedentes en facer un análisis e collen e desestiman sin fundamentación. Hai expedientes de alegacións que, como ben decía Ariadna, que equiparan funcións de dous grupos iguais. Deche 2 veces 3 minutos. Non te preocupes. Non te preocupes. Dalle. Entonces, desestímanas sin facer un análisis interno, sin ter en conta que xa houbo traballadores que foron ao xulgado e ganaron. Entonces, pois, eu pregúntome se nesa RPT fixeron un análisis concreto e pormenorizado do posto, das funcións, que é imposible concretalas todas. Somos todos conscientes desa realidade, pero unha vez que uns traballadores fan unhas alegacións, se facemos un pouco de crítica constructiva, eu creo que é moito millor que, en vez de poñer paus nas rodas nun documento tan complexo como é a RPT, pois se temos en conta algunha apreciación, pero non desestimar en masa, eu creo que, vamos, volvo reiterar que é unha falta de respeto. E despois, para concluir, vemos que a RPT está pendiente da aprobación, que hai un índice alto de litixiosidade e que a isto vai ter impacto económico.
que se aplican incrementos, que se fala de implementación gradual e paulatina da RPT cando nin siquiera a temos aprobada. Vemos que hai vacantes estruturais que non cumpren e sabemos que hai deficiencia de persoal nesta casa. Entonces, eu creo que aquí teríamos que facer un debate de seguridade xurídica, de planificación responsable de RPT e un debate de prudencia financiera. Entonces, nada máis. Moitísimas gracias e gracias pola ampliación do tempo. Gracias. Turno para o portavoz, Abelino Souto. Bos días a todos. A ver, en primeiro lugar, non quero entrar en debate, señora Teresa, respecto a elaboracións da RPT, pois non nos pode vostede achacar moito. A mesmo que nestes anos de goberno non se pode achacar toda a labor que neste caso fixo o equipo de goberno e a teniente alcalde en materia de personal, facendo o proceso todo de funcionalización dos traballadores, facendo un convenio colectivo, unha aprobación inicial da RPT. Creo que en materia de personal, na área de personal, creo que podemos ter un aprobado nestes anos que levamos gobernando bastante alto, sobre todo comparado co que fixeron noutros lugares. Vou ir intentando responder a todo o mundo. Tamén afirmaban vostedes que dábamos a calada por resposta. Non, nós non damos calada ninguna por resposta. De feito, estamos aquí respondendo, xa se trouxo a pleno, xa se explicou no seu momento, e tamén afirman cuestións sobre as alegacións que descoñecen. Vostedes saben se con algún dos traballadores nos chegamos xa a reunir e ler as alegacións que presentaron con el no seu despacho? Vostede pode asegurar que non fixamos ese traballo? Porque lle aseguro que, por exemplo, eu fixen con algún traballador de servicios sociales, que me sentei con el. Vostedes poden nos asegurar que toda esta proposta que teremos aquí que non se falou antes. Eu podo dicir que tivemos reunións previas e se falaron cos traballadores das modificacións que se iban a facer. Despois, señor Cuíña, eu estuve en silencio. Vostede, agradezcolle que faga o mesmo e que escoito o que diga, de logo, ao punto que considere oportuno. Despois, señora Fernández, claro, di vostede que temos un trato denigrante e que agora xa entende moitas cousas hacia servicios sociais. Claro, dixo grandes frases, pero vamos falar con datos e con normativas. Primeiro, tan denigrante é que o artículo 99/2012 dos servicios comunitarios e financiamento dos servicios sociais nos concellos nos atribuyen que temos que ter entre 2 e 3 UTS. O Concello de Lalín a día de hoxe ten 5 UTS. Mire vostede o trato denigrante que lle demos, que a normativa marca... Espera, Abelino, que te quedaxe sin... A normativa marca-nos entre 2 e 3 e temos 5. Fálame vostede das alegacións do Colegio de Traballo Social. Mire, o Colegio de Traballo Social basicamente entra nas retribucións económicas. De feito, fala de cuestións como que non temos un vehículo para que vayan os traballadores sociais, descoñecendo que temos unha furgoneta para que os traballadores sociais poidan ir facer as visitas. Iso é o que se refere ao Colegio de Traballo Social. Di vostede que son todos A2 que deberán cobrar todos o mesmo. Entón, na legislación, por que existe do tramo 20, do nivel 20 ao nivel 26? Existe para que haxa esas diferencias dentro do grupo A2. Di vostede que é de lógica que se son A2 teñen que cobrar todos o mesmo dentro dos funcionarios e non é real. Para iso existe do nivel 20 ao nivel 26. Di vostede que lle atribuímos moitas funcións que non son propias do posto. Mire, eu entregaríalle esta carpeta toda, que parece vostede que improvisamos, de todas as funcións que se recolleron para, por exemplo, o Departamento de Servicios Sociais, que se fai unha estruturación e se organiza e se pon todo negro sobre blanco, de cada función onde están recollidas. Tanto é así que, se quere, podemos ler unha alegación por unha e vámola resolvendo, ou incluso nos anticipamos a cuestións como as condutas aditivas, que é algo que alega algún traballador que non está nas súas funcións e que o día 7 de 3 de 2026 vai entrar xa en vigor a normativa polo que se lle establecen aos concellos e aos traballadores sociales, leo en concreto el ámbito comunitario de los servicios sociales de los ayuntamientos se priorizará la realización de actividades preventivas en los colectivos sociales máis vulnerables. Tamén me fala vostede de que non está o tema da adopción e das familias de acollida. Evidentemente que desde o Concello de Lalín, que xa o entende calquera, non vamos a crear un grupo, por chamarlle de alguma maneira, de adopción. Faltaría máis, que é unha competencia da Xunta de Galicia. Pero, dentro desas competencias, sí que está a de asesoramiento, as familias que queren adoptar, acoller e demais. E máis,
ponse nas funcións e se recolle no artículo 3 da Lei 13/2018 que regulan os servicios comunitarios. Darles protección e oportunidades sociales educativas a menores de edad. Está todo así recollido, artigo por artigo, dos que se establecen, señora Fernández. Eu podo ler todos, se quere. Entón, non nos poden dicir aquí nin que improvisamos, nin que utilizamos un trato denigrante hacia os servicios sociales, porque era o que nos faltaba. E, ademais, obvian que dentro desta reorganización e de especificar as funcións de todos os traballadores sociais, se crea esa praza de xefe de servicio que nos estaban a reclamar desde inspección e que no Concello de Lalín non tiñamos. Por ir concluindo, vostedes fan a labor da oposición, pero non poden dicirnos aquí que estamos a improvisar, que somos un desastre en materia de personal. Evidentemente que sempre queda que mellorar, que non somos infalibles. Nós non somos do BNG. Se fóramos do BNG, viríamos aquí dicir que somos infalibles. Pero como non o somos, temos claro que quedan cousas para seguir avanzando, para seguir mellorando, pero o Departamento de Personal nos últimos anos fixo unha labor enorme e se están poñendo e dando pasiños para mellorar. E un exemplo desto é precisamente o que vostede critica, que o Departamento de Servicios Sociais queda totalmente reestruturado e todos os traballadores con unhas fichas de funcións atribuídas. Moitas grazas. Gracias, Abelino. Vamos procurar ceñernos algo ao tempo, vale, neste segundo turno. Ten a palabra, Ariana. Eu simplemente quero insistir en que desestiman a Treu con igual argumentación e que non sei que explicación lle dan a eso. Logo, despois, sabendo todo isto que hai traballadores con sentencias xudiciais favorables, que imos pagar, que non o pagades vós, que o paga todo o Lalín, iso pagámolo todos os veciños. Isto non o invento eu, digo un xuez. Ti dirás, vostede dirá que o fan moi ben, pero que un xuez dille que o fan mal. Logo, di vostede que non o podo acusar de improvisar. Home, se todos os anos traen unha modificación puntual da RPT, xa vostede mesmo se contradí entre o título e os argumentos. Sí, bueno, resople, pero é a verdade. Logo, nós non consideramos que haxa explicacións para iso, para seguir facendo o mesmo se está facéndose mal, e se está facéndose vulnerando dereitos. Non sabemos nada do que falan cos traballadores no seu despacho porque non din nada, pero vostede iso parecelle transparencia. Falar cos traballadores no seu despacho... Pero imos ver... Nós recibimos uns documentos e falamos aquí sobre eses documentos. E o que vostede fala en privado cos traballadores non o coñezo. Entendo que iso será falta de transparencia, non? Porque aquí estamos facendo unha labor fiscalizadora do goberno cando se nos deixa, claro. E logo, o Colexio de Traballo Social entra en varias cousas. Mintes, outra vez, minte vostede. Non entra solo nas retribucións económicas, que tamén entra nas retribucións económicas, na zonificación porque impide que haxa un traballador de referencia que xa tiñan. E logo, en funcións que non lle corresponden. Iso di o Colexio Oficial de Traballo Social. Se vostede sabe máis, pois teremos que calar o resto. Nada máis e moitas grazas. Turno para Alba Forno. Non interveño. Non. Turno para Teresa. Eu, moi breve, porque xa me excedín antes no tempo. Mira, Abelino, a mí sei que teñas unha reunión comigo, que non dudo que a teñas nin que a deixes de ter, pero, sin embargo, lle pidas aos técnicos da casa que os informes se fundamente xurídicamente, porque ti a hora de facer un informe podes interpretar a lei dun xeito ou doutro, sabémolo todos. Entón, pidas que a interpretación sea restrictiva e sea de desestimación de alegacións, a mí non perdas o tempo en reunirte comigo cando despois non me vas a estimar nada do que falamos no despacho, porque máis de estar desestimando ou vai haber un acordo previo ou nesta materia viva como é un RPT que todos os anos sabemos que hai que axustarnos e todos os anos entendemos que hai que facelo, van vir eses acordos de porta pechada de despacho. Entón, aquí como vai funcionar o tema? É o que nos dixeches, ti, Abelino, sinto moitísimo, pero é o que nos dixeches. A parte, despois, que a un expediente como este, que xere tantas alegacións, que as alegacións teñan 3 ítems na súa fundamentación, isto deixa evidenciar que non é un problema individual, é un síntoma para min, de desaxusto organizativo. Despois, nin siquiera as sentencias que tedes en contra tardades, dilatades no tempo,
todo o que podedes para poder incorporar esa praza, para estimar, bueno, por aplicar esa estimación da sentencia, que é obligatoria. Entón, eso todo dilatádelo no tempo. Cando o grupo que nos tocou gobernar, que sabíamos e somos conscientes da dificultade da RPT, con todo o que nós tuemos na RPT, con todo o que nós escoitamos, que lle dicíamos que supoñía máis dun millón de euros, e ustedes nos decían que, vamos, que éramos unhos mentirosos, os números fagan a suma e expoñanllo ao pobo de Lalín, porque os 100.000 euros seus creo que os leva un par de traballadores. Leva o doble xa a do Padroado. Sí, e despois, nada, para rematar, traballos iguais, iguais retribucións, niveles iguais de funcións, niveis iguais de retribucións. É o que entendo que lle dicía Ariana e que a miña argumentación tamén iba nese sentido. Para iso sabemos que hai niveis, pero a funcións iguais, iguais retribucións. Grazas. Turno para Avelino. Ten a palabra, Avelino. Ben, unha aclaración xa moi breve, porque ao final volveron sobre o mismo. Eu respondinlle eso de que eu falei cos traballadores polas afirmacións que fixo vostede, que era como que non falábamos con ninguén, que facíamos todo dunha forma arbitraria, e a señora Fernández que o facíamos porque un día pola mañá nos levantamos e dixemos, bueno, vamos a organizar isto desta maneira. Eu referíame a eso de que eu me reunín xa previamente antes das modificacións todas do departamento e reuníme varias veces con todos os traballadores, reuníme a posteriori e reuníme en varias ocasións para falar sobre este tema. O que quería deixar claro é que isto non foi un produto dunha improvisación, como intentaron decir, ou que un día nos deu unha toleada e dixemos vamos a organizar desta maneira. Logo, referente ás sentencias, evidentemente o Concello de Lalín tuvo sentencias, igual que tuveron todos os ayuntamientos habidos e por haber de Galicia, porque sabemos como está xudicializada a administración pública e o personal, non é algo do Concello de Lalín, porque parece que só é no Concello de Lalín, e saben vostedes porque ven eso, porque se produciron ese tipo de denuncias en todos os ayuntamientos de España, en todas as administracións, por cuestións antigas, por modificacións de lei, bueno, daría para moitos debates. Eu xa, por concluir, porque vostedes non aportaron tampouco xa nada novo, nós vamos a seguir traballando, a seguir mellorando dentro das nosas posibilidades e da capacidade do Concello e dentro tamén da autoorganización que ten o Goberno, o personal, como se estuvo facendo en todo momento desde o Departamento de Personal, que creo que temos unha boa nota en canto a esa materia se refere. Moitas gracias. Gracias, Avelino. Ben, pois, para rematar, dicirlles que o tema de persoal é un tema sobradamente complicado, como saben vostedes os que tuveron responsabilidades de goberno. E no tema de persoal nunca chova a gusto de todos, porque a hora de interpretar o que fai cada un, se o interpreta a propia persona, sempre pensa, ou case sempre pensa, que merece moito máis. Iso é un axioma e é un problema do ser humano en xeral, donde o noso valorámoslo moito máis que o dos máis. En definitiva, o refrán que di que o meu peso vale 6 ou 7 pesetas dos demais. Iso ocurre. Entón, claro, o problema é que para facelo o que o fan son humanos e non queda máis remedio que a facelo da forma que temos acordada ou a fórmula que pon a normativa que está en vigor. E nós teño que dicirlles a vostedes que o que queremos é regular o tema de personal dunha vez por todas o mellor posible. Se non hai novedade, porque eu tampouco quero asegurar grandes cousas, se non hai novedade, no ano deste ano, cara a finales, aprobaremos a RPT definitiva. Se non hai novedade, digo se non hai novedade. A RPT, home, non vai costar 1 millón de euros que di vostede, pero sí que máis do que contábamos nós, e menos do que contaban vostedes. Pero, bueno, é importante, é importante, é importante. Bueno, eu digo máis do que contábamos nós, é menos do que dicían vostedes, vale, pero vai costar unha cantidade importante. E nesas historias está negociando pois o mellor que pode e o mellor que sabe Maripaz, que levalle dedicado moito tempo ao tema de persoal. Pero o tema de persoal, como digo, é moi complexo, porque nós topámonos aquí con que temos sentencias pedindo a mesma cousa, unhas favorables ao traballador e outras en contra. Entón, aquí non hai unha pedra filosofal.
porque eu podía dar nombre e apellidos de persoas que reclamaron aquí unha serie de cousas, a unhas douselle a razón no xulgado e a outras non se lle dou. Pero a reclamación é a mesma. Porque Deus hai un solo. E xueces hai moitos. E cada un interpreta da mellor forma que pode. Entón, pensar que un goberno vai ter a pedra filosofal é un absurdo, porque non somos quen de tela. E tampouco pretendemos, Entón, que ocorre? Que cando unha persoa o xulgado lle dá a razón e outra nas mesmas circunstancias non lle dá, parece a obrigación nosa intentar equiparar todo. O marxen de que un ganara o pleito e outro non. Perderonse pleitos, como pasou en toda Galicia, pero ganaronse moitos outros. E algúns dos que ganamos moi sorprendentes, que eu non teño inconveniente cando teñamos unha reunión de voceiros de comentárllelo, porque hai algúns que realmente chaman moito a atención. Chaman moita atención, pero ganamos moitos pleitos, Ahora mesmo, máis ou menos, estamos pola mitad. Desde este último ano, perdemos tantos como ganamos, máis ou menos. Así a ollo de Vancouver, había que preguntarlle ao sexo xurídico. Quere dicir que estas cousas vainas seguir habendo porque é imposible que todo o mundo este contento porque todo o mundo pensa que merece máis. Todo o mundo pensa que merece máis. E como non son obxectivos, nos intentamos ser o máis obxectivos posible. Pero claro, cando un traballador di a min iso non me compete, e mira na normativa e consulta ao secretario e ao asesor jurídico e di que sí que lle compete, obviamente o goberno toma a determinación de que lle competa. O marxen da asesoría externa que temos, porque o tema de persoal sabedes que é moi específico e temos asesoría externa a parte da casa. Entón, o que lles quero dicir é que con respecto a reclamacións, etc., nós facemos normalmente o que nos aconsellan os técnicos da casa. Cando hai un proceso xudicial ou non xudicial, unha reclamación dun empregado, Paz o primeiro que fai é ir falar cos técnicos da casa. E se está moi claro, xa non hai dúbida ninguna. Se non está moi claro, recúrrese a unha asesoría externa. E logo tomamos unha decisión. Pero nós, desde logo, que non tomamos unha decisión para fastidiar a ninguén. Outra cousa é que algún se dé por fastidiado. Algún que, por calquer motivo, pois crea que debería estar en mellores condicións e que o mellor non está. Pero tratar que a xente xa se sabe. Xa se sabe o que ocorre e seguirá ocorrindo. Aquí tivemos moitas reclamacións originadas de que foise metendo personal nesta casa con subvencións que viñan de outros organismos. E foron quedando aí. Senón moito non estarían. Asegúrollo. E foron quedando aí, e logo despois veo a regularización. Houve que regularizalos a todos. De acordo ca normativa, non se fixo nada que non fixeran outros concellos. Regularizámonos a todos. E creo que aí non pode ter queixa ningún. Pero por que viña isto e por que hai tantas reclamacións? Porque viñan de programas e de accións que fixemos nun momento determinado, sendo nós goberno, por culpa de que nos daban subvencións, que despois os minoraron ou directamente as quitaron. O que eu sempre digo, regalos envenenados. Asegúrolles que algunhas plazas que ahora mesmo están aquí cubertas, non estarían cubertas se a Xunta non nos houbera dado no seu momento unha subvención. Porque hoxe teríamos outras prioridades, seguro. Pero a realidade é que é. E a contrariedade non se pode ir. Por lo tanto, eu creo que aquí sufrimos as denuncias de persoal as que pasan a maioría dos concellos ou nunha gran parte dos concellos. E nós, cando temos que tomar unha determinación, decimos no, ti como me caes ben ou me caes mal, douche para diante ou douche para atrás. Non. Nós preguntamos aos técnicos e moitas veces, incluso, cando vemos algunha resolución que nos parece injusta, tamén lle preguntamos e moitas veces non a podemos arreglar é porque non damos. Porque xa lle digo, por a mesma cousa, hai sentencias totalmente distintas, pola mesma cousa. Vamos a votaro, tal e como indicamos. A ver, perdón. Votamos este punto, que é o punto 6. Mariluz, agora xa poder votar. Perdón. Ben, votos emitidos 21, a favor 12,
en contra ningún, abstencións 9 a favor o grupo de goberno e abstencións 9 os do grupo da oposición. Vamos co punto 7, que é moción do Grupo Municipal Popular en defensa dos traballadores autónomos. Como habíamos falado ca portavoz do PSOE, de que a moción do Grupo Municipal Socialista, que é o punto 9, tratar os dous puntos en conxunto e votalos por separado. Que os votábamos por separado. Bueno, no? Outro día dixemos o contrario, pero outro día... Vale, pois non hai ningún problema, facemos o debate, é doble porque é sobre autónomos, pero se queredes fazer o debate doble non hai problema ningún. Vamos co punto 7, moción do Grupo Municipal para a defensa dos traballadores autónomos. Ten a palabra Bea Canda. Bos días a todos e a todas. Hoxe teremos este pleno unha moción moi necesaria para a economía do noso municipio. Porque en España, como sabedes, hai máis de 3.400.000 persoas que cotizan no réxime de autónomos. E en Lalín sabemos que detrás de cada pequeno negocio ou de cada profesional liberal hai familias que tratan de seguir adiante día tras día. Estes traballadores son a nosa columna vertebral, a columna vertebral da nosa economía, e dende este Concello non podemos permanecer alleos ao que está a acontecer coas políticas que chegan dende Madrid. O Goberno de España anunciou recentemente unha nova subida de cuotas para o ano 2026, que suporían entre un incremento de 200 e 2.500 euros anuais por autónomo, aínda que a presión do sector e do noso partido obrigou o Ministerio a unha rectificación parcial. A realidade é que o Executivo de Pedro Sánchez segue empeñado en aumentar a presión fiscal sobre os que emprenden. Estamos ante un verdadeiro inferno fiscal e burocrático que está a lastrar a nosa economía local. E non só se trata de cartos, sino que tamén se trata de promesas incumpridas. O Goberno adquiriu compromisos para o 2023 que a día de hoxe seguen sin cumprir. É dicir, compromisos en canto a melloras en protección social, conciliación ou simplificación administrativa, que os autónomos de Lalín levan tempo agardando. E por iso é que hoxe lle pedimos neste pleno que estas reformas sexan que insten ao Goberno do Estado a establecer un calendario claro e auditado para que estas reformas sexan unha realidade de xeito inmediato. E non só eso, sino que, ademais, existe unha solución que se xa está aplicando en Europa, que é a franquía do IBE, e que aquí, de momento, ainda se siga a ignorar. Unha directiva que xa expirou o día 1 de xaneiro e España sigue sendo dos poucos países que está a incumprila. Esta medida permitiría aos autónomos, aqueles que facturasen menos de 85.000 euros, a que quedaran exentos de declarar e de pagar o IVA, o que suporía un respiro directo e unha reducción drástica da burocracia para os pequenos negocios da vila. Por iso é que, onde o Grupo Municipal temos claro que non é o momento de castigar a quen está xerando riqueza, sino de acompañalos e de protexer o noso tecido productivo. Por todo isto, lle pedimos o voto favorable para rexeitar a presión fiscal desproporcionada que están exercendo sobre os autónomos. E hai que dicir que, cando menos, parecenos chamativo que unha vez presentada a nos esta moción, o PSOE de Lalín, días despois, presente a mesma. Isto pensamos que é unha especie de triquiñuela para facer unha descarga competencial noutras administracións. Sí, señora Forno, o mesmo que están a facer co COSAF no caso dos maiores, é dicir, descargan nos concellos competencias que nunha parte importante é súa. E mire, si tan preocupada está polos autónomos, lle ben fácil. Exíxalle ao seu goberno, o goberno do seu partido, cousas básicas e rápidas, reducción de presión fiscal, cumprimento dos compromisos adquiridos no 2023 e aplicación da franquía do IBE. Moitas gracias. Gracias. Bea, ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego, Arián. Grazas. Bueno, a min resultame chamativo que a vostede lle resulte chamativo isto, porque realmente o que é non é chamativo, é unha cutrifa madrileña que traen aquí todos e entonces enzárzanse porque lles mandan uns e aos outros. Aquí realmente o interés polos autónomos e as autónomas creo que brilla pola súa ausencia.
E gustaba moito cando traedes mocións deste estilo, que o único que son, pois son obxectos partidistas, cando vostedes mesmos, dende o goberno, nos acusan de utilizar políticamente absolutamente todos os temas á oposición, cando xa se sabe que a xente que traballa en política o que ten que facer, pois non sei, será puñer, non sei, ladrillos, facer cemento, facer empanadas. Non se trata de utilizar políticamente os temas e de debatilos, polo visto, non? Entón, aquí depende de quen utilice políticamente os temas, pois pode ou non pode, vale? Entón, iso sí que é chamativo. A min sí que me resulta chamativo. Falou vostede de calendarios claros, home, hai que botarlle valor tamén, porque falar de calendarios claros e non sodes capaces de sacalo no comercio non sei canto tempo, pois é triste. Eu non sei realmente cantos dos que estamos aquí fomos ou fostes autónomos algunha vez, pero creo que calquera que o fose, pois desexaría que houvese medidas concretas que beneficiasen a este grupo, en vez de tanta cutrifa madrileña tratada en la LIN. Tanto se son as medidas provintes dunha administración como se son as medidas provintes de outra. Entón, eu creo que aquí o que está claro é que a ninguén lle interesa moito o colectivo. Non en tanto. Tamén vou facer unha análise das axudas que parten da Xunta de Galiza para os autónomos, que acaban de venderse agora recentemente, non utilizándoas políticamente, vostedes non utilizan nada políticamente. Non querendo ser augafestas, eu creo que neste caso a cantidade é pouca, pareceme pouco relevante, porque tamén creo que a Consellería ten nese caso a Consellería ten uns fondos pouco relevantes. Entón, son algo máis de 40 millóns que, ao final, se repartimos entre todo o país, pois vese que é insuficiente e, ademais, non está ben repartido. Primeiro, porque creemos que se deberá aumentar unha das cousas que vostedes poden facer se queren favorecer aos autónomos, é dicirlle ao presidente da Xunta que aumente o período de cota cero para todos e todas os autónomos, non só para os que se dedican ao sector primario, porque aquí temos un problema grave de comercio, por exemplo, que resultaría favorecido, e non creo que haxa que facer tal diferenciación. E, por lo tanto, non se deberá forrar nese sentido. No caso do bono remuda, o mesmo. Se facemos contas, 1,5 millón para todo o país, bueno, pois, en fin, queda escaso, evidentemente. En todo caso, tamén lle direi que dende o BNG presentamos enmendas para que aumentasen eses orzamentos, para que favorecesen aos autónomos. Remato agora. Para que favorecesen aos autónomos. Non sei se sabe vostede, señora concelleira do PP, o que votou o goberno da Xunta. Pois que non. Entón, bueno, pois fora dos debates partidistas, nós creo que o que imos facer é absternos porque nos parece que esta contenda non nos compete. Nada máis a notar. Gracias, Ariana. Turno para o PSOE. Ten a palabra Alba. Bueno, a ver, vostedes traen aquí unha moción para pedirlle ao Goberno Central máis axudas para autónomos, menos burocracia, menos carga fiscal, etcétera, etcétera. Dixo antes que nos presentamos unha moción exactamente igual que a súa. Home, eu creo que se lee as dúas, decatarase de que son o día e a noite, non son totalmente opostas. E falábase de que nós temos pouco interés nos autónomos. Bueno, temos bastante interés, entre outras cousas. Unha, porque nos debemos aos veciños e veciñas e hai máis de 1.100 veciños e veciñas que son autónomos, e outra, porque nesta bancada, na do Partido Socialista, concretamente, o 100% das persoas que estamos aquí sentadas somos autónomas, entre outras cousas, pero autónomas tamén. Entonces, evidentemente, temos un interés bastante importante no colectivo, non? Lamentablemente, para o Partido Popular e para vostede, Bea, temos un calendario e unha serie de propostas que están aí e que, ainda que a vostede non lle guste, vamos a seguir presentando. Mala sorte que cadraran as dúas co mesmo fondo, porque non se pode dicir que teñen o mesmo, que piden o mesmo, vale? E ninguén nos veu dar unha directriz para que en la LIN presentemos unha proposta para mellorar a vida dos autónomos. En todo caso, eu creo que no pleno de la LIN deberíamos centrarnos en cuestións propias, en todo aquilo que nós podamos facer dende aquí para mellorar a vida dos autónomos e das autónomas e das emprendedoras. E non o estamos facendo. Vostedes están instalados nesa estrategia continua que, aínda que é lexítima, e eu reconozco que é lexítima, non a compartimos, tampouco a vou cuestionar,
pero creo que non é o máis acaído nin o que poderíamos facer por os veciños e veciñas, sen entrar na cuestión de que vostedes piden unha cousa ao Goberno central cando fan aquí o contrario. Home, falando de presión fiscal, que me veñan vostedes falar de presión fiscal cando foron vostedes os que acaban de subir todos os impostos, bueno, creo que deixa bastante que desexar. Eu estou convencida de que os nosos veciños e veciñas prefiren que nós falemos de cousas que podemos facer en Lalín, teñamos debates de outro estilo e non nos perdamos en debates e en confrontacións estériles que é o que vostedes pretenden. O que deberíamos preguntarnos dende o Pleno de Lalín é que medidas concretas podemos poñer en marcha para mellorar a vida dos veciños e veciñas que son autónomos. Deberíamos preguntarnos se estamos facendo algo en Lalín por isto, deberíamos preguntarnos se podemos poñer en marcha este tipo de medidas, porque aquí sí que temos man para facer algunhas cousas. Eu, como xa dixen, non vou entrar nun debate sobre Madrid, eu creo que debemos centrarnos no que podemos facer aquí, medidas concretas que podamos poñer en marcha dende o Concello de Lalín. Gracias. Alba, turno para Rafa Cuña. Ten a palabra. Bos días, feliz 23F a todos. Quería decir varias cousas. Cumpleanos de la Xeira e de Rosalía, Sí, certo. E de Tere Varela. É Tere Varela, carallo. 23F. Moi ben. Eu, cando empecé a coñecer máis a Tere Varela, entendín por que naceu un 23F. O sea que... Valga a broma. Miren... Eu creo que esta moción do Partido Popular, que evidentemente é unha moción de partido, e que é desde un punto de vista ideolóxico incluso comparto o seu enunciado e o que pon a moción, pero que si é unha emenda á totalidade da súa política fiscal, claro. É unha absoluta contradición, señora concelleira, co que, como dixo Alba Forno, levan vostedes facendo orzamento tras orzamento cos veciños e veciñas de Lalín. Entón viven na permanente contradición. Eu entendo que esta moción veña de Madrid ou veña de Santiago. Xa lle digo que este grupo vai na apoiar porque as medidas que se piden son lóxicas. Eu creo que toda a presión impositiva que se faga sobre os autónomos tende a axudar a desaparición da clase media. E despois tamén, señora concelleira, se mo permite, eu creo que queixarse de que poucos días despois o Partido Socialista presenta unha moción pedindo medidas do Concello. Eu quero decirlle e recoñecer ao Partido Socialista que o que lles meteu foi un gol. Meteulles un gol con unha moción, por certo, moi ben redactada e con medidas, eu creo que máis que acaídas, que pode asumir perfectamente o Concello. Aquí sí hai capacidade de decisión sobre ese tipo de medidas fronte a outro tipo de medidas etéreas que dende aquí, dende un pleno dun Concello de 20.000 habitantes, se lle piden ao conxunto do Estado. Parabéns aos compañeiros e compañeiras do Partido Socialista, porque creo que a día de hoxe meterolles un gol con esta moción. É un debate ao final sobre modelo económico, non? Se queremos para este Concello o modelo económico que propón ano tras ano o Partido Popular subindo os impostos e as tasas aos veciños e veciñas, ou o modelo económico que propón Alfonso Rueda, por exemplo, para Galicia, que eu comparto moito máis en canto á rebaixa de impostos. É unha cuestión meramente ideolóxica. E insisto, o que están facendo vostedes presentando esta moción que nós imos votar a favor é absolutamente unha emenda á totalidade da súa política fiscal cos veciños e veciñas de Lalín. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Turno para Beatriz Canda. Ten a palabra. Bueno, voulle comenzar respondendo a Ariadna. Como sempre, vostede o único obxectivo é cargar contra a Xunta. Señora Fernández, a Xunta de Galicia non ten competencia no que nos pedimos como reducir a fiscalidade ou baixar, por exemplo, a tramitacións ou baixar os pagos que teñen que facer os autónomos. A ver como lle explicamos aos autónomos que se absteñan de axudar a reducir os problemas que teñen. Ademais, se non estou equivocada, creo, vostede le fala das axudas e tal, e o venres pasado aínda había suficientes fondos, co cual aínda non se consumiron. E en canto a señora Forno, dicirlle que sendo 100% dos concelleiros socialistas, en serio non están de acordo co que estamos a debatir aquí, coa nosa moción.
Pois a votan a favor, moitas gracias. Entonces xa non temos moito máis que dicir. Gracias, Mario. Vale. Estoy haciendo una mezcla aquí. Sí. Como lle dicía, señora Forno, sendo 100% dos concelleiros socialistas, se van a votar, o que lle dicía antes, moitas gracias, pero só estamos falando de que axudar aos autónomos a que rebaixen a presión, só estamos pedindo que rebaixen a presión sobre os autónomos. E despois entraremos máis en concreto cando usted debata a súa moción. Pois moi ben. O Partido Socialista é unha máquina de destruir autónomos. É un maquinón para destruir autónomos. Cando gobernou o Partido Popular en España, os autónomos foron para arriba, exponencialmente. E foi cando económicamente mellor estuvo España. Por lo tanto, podemoslle poñer os peros que vostedes queiran, pero a esquerda deste país, na que inclui o Bloque, son os que creen que o papá e a mamá Estado ten que arranxar todo, porque non creen na iniciativa privada, porque vostedes nunca se preocuparon, nin o máis mínimo, de pensar que hai grupos de individuos e individuos individuais que teñen magníficas ideas sin que as teña o Estado. E mentres vostedes pensen que o papá ou mamá Estado ten que arranxar todo, pois non van dar moita tregua aos empresarios deste país, os que demonizan constantemente. Porque, señora Forno, demonizan os empresarios grandes e pequenos, por lo tanto tamén autónomos, sistemáticamente, porque queren que todos entren a chupar da mamá Estado. Porque é o seu sistema, para telos a todos apesebrados, para telos a todos agarrados polos colares e que non se poidan mover sin o beneplácito do político de turno. E nós somos o contrario. Nós queremos que a xente ande soa, non tutelada. Nós queremos que a xente ande con sentidiño, porque a xente en xeral ten sentidiño, e non os contubernios políticos que definen moitas veces unha política estatal. Miren, o PSOE, se algo non pode falar en España, é de autónomos, porque solo os machacou, e seguiu machacando. Están regularizando cousas do ano 24. A todos lle ven, a todos non, ou a gran maioría lle veñen que a maiores hai que pagar, pois, máis cartos. Cando se trata de que, por exemplo, un señor que ten o coche, que ten a medias pa empresa e máis pa él, cando hai calquer dúbida, en vez de ser a favor do reo, sempre é contra o reo. Porque o PSOE quere destruílos. A esquerda deste país quere destruir sistemáticamente o empresario. Porque nos queren levar ao mundillo que les consideran que é o mellor para a humanidade e que nós estamos nas antípodas. Queren nos levar a que o Estado controle absolutamente todo. Entón, mire, xa lle anuncio que nós temos moi claro que é o que queremos para os autónomos. E se algún día temos a sorte de gobernar o Estado, ímolo demostrar. Imos demostrar como cando o goberno, o Partido Popular empeza a gobernar España, se lle vai notar a moitos sectores, pero especialmente os autónomos van ser moi favorecidos. É certo que desde o mundo local podemos poñer algún grau de area, sí, xa nos gustaría poder poñer máis, pero moitas veces pois non se pode. Pero iso non é o que soluciona o problema. Iso é un quítame de esas pallas. É unha cousiña menor. Que lle podemos aforrar? Sí, que ao mellor na contribución ao ferrar aí 2 ou 3 euros. Iso non arregla o problema. O problema arreglo a concepción que se ten do autónomo e a persecución que se lle fai a moitos hasta destruílos. E, sobre todo, outra cousa, consigue o efecto contrario do que pretenden. Hai autónomos, e a min constame, que aínda seguirían traballando máis alá da súa xubilación, pero que non o queren facer porque din que é traballar para o Estado.
E a xente ten que traballar postado unha parte e para ela outra parte. Se é só postado non se quere traballar. Entón, eu vin con dolor de corazón que algún empresario lalinense, autónomo, moi bon profesional, que deixaba os apetrechos encima da mesa e cando lle preguntaban, pero ti estás ben de salud, é certo que te le dá, pero estás ben de salud, por que non continuas uns aneños máis? E dinche, eu estaba disposto a continuar, pero é que gano moito máis se me xubilo, e sobre todo non teño dolor de cabeza. E agora que hai tantos problemas co persoal, bueno, ala eles, se les o queren así, así o terán. E esas empresiñas que seguirían funcionando, hoxe están cerradas. En Lalín non lle podemos, como nos conocemos todos, que somos unha aldea grande, pois podemos lle poñer nomes e apellidos. A unha dúcia deles que ano pasado deixaron de existir como empresarios e que seguirían se non fora por a presión sistemáticamente que exerce o goberno do Estado para machacalos. Así que, Alba, sobre os autónomos, pareceme a min que tedes moito que mellorar. Vamos a votar a nosa moción e depois discutiremos a de vostedes. Votos emitidos 21, a favor 16 do Goberno e de Compromiso, en contra non hai ningún, e abstencións do PSDG-PSOE e de Bloque Nacionalista Galego. Imos que a seguinte moción, moción do Grupo Municipal de Compromiso por Galicia sobre a necesidade do arranxo da mellora da estrada provincial PO 203. Ten a palabra Miguel Medela. Bueno, bos días a todos e a todas. Benvida, María. Xa somos 3 de Vilatuxe aquí, agora hai que facer un forte. Ademais, moi ben por esta moción, porque, ademais, os 3 vivimos, pois, por diante, pasamos todos os días pola carretera e témola diante das nosas casas. Pois traemos esta moción, xa fai tempo que non... Xa se pideu o arranxo desta carretera xa fai meses, xa antes do Brao, que viñera pedíndolle, ademais, o Grupo Popular, polo arranxo de outras carreteras, e meteramos nós tamén esta, que estaba moi mal. Hoxe en día, dende logo, que xa non se dá circulado por ela. Ademais, é un peligro porque os coches van salteando os buratos que hai, xa non son baches, xa son buratos, circulan polos carriles contrarios, é un peligro para toda a xente que pasa por ela. Ademais, é unha carretera que vai dos dous Carballiños, que comunica ca Curo da Grade, e comunica tamén con outras parroquias do Irixo, como é Carballeda, a parroquia tamén de Lozán. Quero dicir que non só é para Vilatuxe os que circulan por ela, non? Agora mesmo, tamén esta semana, a semana pasada, houve unha iniciativa dos veciños de Vilatuxe pedindo firmas para o seu arranxo, non? Estamos agora con isto tamén. O sea que nós o que pedimos é que se mellore, e agora ademais tamén temos o rally, o 6 e o 7, vai pasar por ela o rally, o sea que creemos que vai estar, despois deso, pois non daremos circulado por ela. É ben que entendemos que agora o arranxo dela nestes meses pois que non se fará, pero sí que queremos instar a Consellería non de que faga o proxecto para canto antes o poña en funcionamento, e tamén pedimos que agora vayan tapando un pouco os buratiños, porque é que non se dá circulado por ela, está impracticable total. O sea, con todo isto, pois instar a Xunta de Galicia como administración titular e competente en materia de estradas autonómicas a que proceda a maior brevidade posible a reparación e acondicionamento integral da estrada PO 203 ao seu paso polo termo municipal de Lalín. Punto 2. Solicitar á Consellería competente en materia de infraestructuras a elaboración dun informe técnico autorizado sobre o estado da vía, así como o calendario concreto de actuacións previstas. Porque sí que estaría ben que nos dixeran máis ou menos para cando a van a arreglar, porque entendemos que son pois, tamén para dicir aos veciños, o que están pedindo agora mesmo. Dar talado presente o acordo da Xunta de Galicia aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia para o seu coñecemento e efectos oportunos.
Nada máis. Espero que todos os grupos, por desde logo, creo que votarán a favor e nada máis. Gracias, Miguel. A quen lle dou a palabra? A ti, Paco. Turno de intervención para o Bloque Nacionalista. Ten a palabra Paco Vilariño. Bo día, antes que nada quería darlle a benvida a María e desexarlle sorte neste día. Que? E paciencia tamén, tens razón. Moita. Bueno, nos imos votar a favor desta moción sin que nos afecte persoalmente o noso grupo, xa que non pasa por diante das nosas casas. Pero, en todo caso, o que evidencia esta moción é unha cousa clara, non? Que é o estado lamentable dunha vía de carácter da Xunta, non? Neste caso. E entendemos que, aquí o que pode pasar nos vindeiros plenos, como ben se dicía, é que todos os grupos nos adiquemos a traer mocións de calquer vía, tanto de carácter estatal, como de carácter galego ou como vemos que é municipal, digo, porque hoxe é un pleno así bastante que se tratan poucas cousas de carácter municipal. En todo caso, nós o que queríamos é propoñer, estando, vamos votar a favor, estando totalmente de acordo co que aquí se pide, é que, desde logo, vemos que todas as infraestructuras viarias que atravesan o noso concello e moito máis alá do noso concello están nun estado lamentable. Insisto, independentemente da titularidade que teñan. E facemos unha proposta, se teñen a ben, tela en consideración, de facer, obviamente, unha iniciativa conxunta para o próximo pleno, onde, obviamente, exixamos que se amañen de xeito inmediato. Porque, a ver, aquí non estamos falando dunha cuestión menor, estamos falando de que a este ritmo, eu non sei por que as administracións, e non no último, porque a veces coito parece que é un problema deste inverno, non? Estamos falando de infraestructuras, como falaremos despois da Ronda Leste, que levan moitos anos abandonadas e que, obviamente, chegan ao punto de deterioro no que estamos a día de hoxe, non? Por tanto, entendo que sería moi importante exixirlle ás administracións competentes que isto se ten que acabar, que nos están a cidadanía ofrecendo unhas infraestructuras polo que pagamos impostos que son prácticamente impracticables, que xeneran un problema de seguridade enorme que, como estamos falando nesta moción, obviamente o que evidencian é o abandono do rural a puntos extremos, non? Insisto, isto non é o resultado dun inverno duro, isto é o resultado do abandono das administracións pola nosa rede viaria desde fai moitos anos. Remataches, Paco. Xa ben dixo. Gracias. Por o Grupo Popular vai intervir Raquel Lorenzo. Ai, perdón, que me saltei. Salteime sin quererte. Vas a intervir ti, María? Pois, a ver, que ainda non te temos aquí cambiado. Estou como anxo. Estás como anxo. Problema. Tes a palabra, María, e benvida. Pouco máis imos dicir da moción que presentou o Compromiso, únicamente que o abandono non é deste ano, que é de fai anos, que non sabía que o trouxera fai uns meses, como comentou Miguel, pero si no último pleno do 2023 no que estiven, xa se trouxo o PSOE unha moción para diferentes vías e o Compromiso xa engadira esta. Nese pleno xa se aprobara por unanimidade solicitar o arranxo da vía. Claro, este deterioro que xa tiña no 23 aumentouse cos temporais deste ano, está cheo de fochancas para deixar unha roda e de cursos de auga para facer aquaplaning, perfecto. Entón, estáse convertindo xa en complexa e perigosa. A maiores está pasando esta temporada bastante maquinaria pesada, como camións madeireiros e grandes tractores agrícolas que van a empezar a preparar os terrenos, e a maiores o rally, do que non me acordaba. Está tan mal que hasta os veciños, que non deben saber que vai vir a pleno, ninguén lle comentou esta moción, están recollendo firmas para solicitarlle á Xunta o arreglo. Pódese añadir, de paso, coa solicitude para a Xunta do Pleno. E nada máis, simplemente dicir que imos apoiar
moción de compromiso e que a imos vixiar perfectamente por todos os do pleno que estamos usando esa vía a miúdo. Moi ben, María, moitas gracias. Ora sí, é o turno de intervención para Raquel Lorenzo. Ben, bons días a todos e a todas. Benvida, Mariluz, de novo, a este ruedo. Bueno, concordamos co que recolle a moción de compromiso por Lalín. Algún tramo do viario, como xa decías, María, como decía Medela, xa estaba deteriorado pois xa hai bastante tempo, pero sí que é verdad que co paso desta invernía pois aínda acabou de deteriorarse moito máis. A zona que está entre os Carballiños e o cruce que sube para o Espiño está nun estado deficiente prácticamente en todo o tramo, e o que vai desde o cruce da Estrada ao Irixo está pois un pouco mellor, aínda que hai 2 ou 3 tramos que, bueno, tamén acusaron estes problemas. Teño que dicirlles que o alcalde pois xa negociou coa Xunta de Galicia a reparación da mesma, unha negociación que se mantivo xa hai bastantes meses co responsable de obras da Xunta e que iniciou este proceso para poder reparala. De feito, o alcalde xa dixo no último pleno, a unha das preguntas contestadas polo señor Medela, que xa se negociara coa conselleira a dotación dun novo firme pois desde a Cruz da Grade hasta os Carballiños. A día de hoxe, constanos que a redacción do proxecto para facer esa vía está moi avanzado e que a intención desta Consellería é a de abordar esta obra de reposición unha vez xa saia a licitación da obra. Nós temos que agradecerlle á titular da Consellería, a María Martínez Allegue, pois que neste caso tamén andivo ca celeridade que lle permitiu, igual que cando lle pedimos a reparación da estrada de Lalín a Vila de Cruces, que tamén a executou. E creo que por todo a negociación feita e por todo o traballo realizado para que esta vía sexa reparada nos próximos meses, eu pedimoslle que retiren a moción, porque é un tema, como xa dixen, que está negociado, e que obtívose unha resposta positiva por parte da Consellería que se lle solicitou e que xa está en marcha o acometer esta nova vía, que ao final é o que se pretende con esta moción. Bueno, pois, queres intervir, Miguel? Bueno, moi ben. Primeiro, dar as gracias aos partidos políticos polo seu apoio. Está ben, nós non temos problema en retirar a moción, sempre e cando quede claro transmitir aos veciños o que xa está traballado e que quede moi claro que o van facer e todo eso, non? Polo resto, o que se quería traer con a intención desto é dar a comunicación e poder decir que se vai facer, e o que pedimos é trasladarlo aos veciños para que eles o sepan tamén, e nada máis. Por nós, non temos maior problema en retirar a moción. Moi ben, pois entonces queda retirada esta moción. A verdad que recoñecer que sí, que nos sirveu tamén para que todos tuéramos coñecemento da situación na que está, uns máis que outros, porque hai compañeiros que o estades a vivir e que estades a recoller as inquedanzas da veciñanza, pero, bueno, ben é certo tamén que xa hai unha actuación que xa está prevista e, bueno, escoitábamos tamén na intervención da miña compañeira que xa neste momento se está redactando o proxecto, co cal xa vai a ser unha realidade xa de cara a primavera. Pois xa con iso, xa non, ao retirala, xa non precisamos votala e pasamos á seguinte... Sí. A ver, que che dou a palabra, María. É só un segundo, é que todos me deste o recibimento, non vos dixen gracias a todos. Iba a dicilo na moción e pasouseme. Nada, pois, recollida o teu agradecemento e os desexos de que sexa un resto de mandato agradable. Bueno, pois pasamos á seguinte moción, que é a moción do Grupo Municipal Socialista,
para a posta en marcha de apoio ás persoas traballadoras autónomas do Concello de Lalín. Quen vai a intervir? Mario. Mario, tes a palabra. Grazas. María, benvida. Non fai falta que me des as gracias. Bueno, vamos ca moción. Ben, pois hai uns minutos aprobouse neste pleno unha moción falando de política estatal. É legítimo. Cada grupo defende as súas posicións e estrategias como cree conveniente. Pero nós creemos que os lalineses nos elixiron para facer política local útil. E niso vai deixar este grupo todo o seu empeño. Non imos falar de Madrid nin imos buscar culpables. Traemos medidas que dependen exclusivamente deste pleno, porque mentras debatimos sobre o que pasa en Madrid, hai decisións que podemos tomar aquí, en Lalín, e que poden mellorar de verdade e con rapidez a vida dos nosos veciños e veciñas. En Lalín somos máis de 2.145 persoas autónomas, eu incluída, segundo os últimos datos da Seguridade Social. Falamos de veciños e veciñas que todos coñecemos, que abren cada día a súa persiana, o seu negocio, que prestan servizos e que crean emprego, sosteñen unha parte fundamental da economía do noso Concello. Pero hai un dato serio moi preocupante, que nos preocupa a todos, que é que dende 2021, nun contexto claro de crecemento económico e de reducción do paro, Lalín perdeu alrededor de 180 traballadores autónomos. Son, polo tanto, proxectos que pecharon ou marcharon, actividades que desapareceron. Son persoas que deixaron de emprender aquí. E por iso creemos que non abonda con facer grandes declaracións. Tamén somos conscientes de que moitos traballadores que pecharon foi por jubilación, pero o que nos preocupa realmente é que non haxa relevo xeneracional, que non haxa emprendedores que queran coller o traspaso deses negocios. Por iso creemos que non abonda con facer grandes declaracións e hai que tomar decisións concretas no ámbito municipal. O Concello, que é a administración máis próxima, ten que estar para acompañar o tecido económico. Eu son autónomo, sei o que significa cada mes pagar factures máis ou factures menos. Sei o que custa empezar, sei o que custa manterse. Por iso, esta moción non é unha declaración ideolóxica, é unha proposta práctica. Que propoñemos? Primeiro, axudas directas ao inicio da actividade dirixidas ao emprendemento, ao pago de alugueiro cando sea o caso, a digitalización, etc. Porque o momento máis difícil non é cando un leva 20 anos, é cando un comeza. Segundo, bonificacións fiscais municipais durante os 2 primeiros anos, excepción da taxa do lixo, bonificación do IVA cando proceda, e bonificación do 50% no inicio para abrir ou adaptar un local, bonificación no imposto de vehículos cando este afecta a actividade profesional, e terceiro, compensacións cando as obras municipais afecten directamente aos negocios, porque moitas veces hai que facer as obras e os negocios quedan un pouco que a xente non pode entrar nelos. Se o Concello fai obras, iso provoca perdas nos negocios. Isto é de sentido común. O alcalde di moitas veces que máis vale o feito pequeno que a intención máis grande. E iso é exactamente o que traemos hoxe aquí. Non traemos unha gran declaración sobre o que debe facer outro goberno. Nós preguntámonos que pode facer o Concello de Lalín polos autónomos en Lalín, porque mentre debatimos sobre Madrid hai decisións que sí dependen deste pleno. Non estamos inventando nada. Hai concellos en España que aplican medidas semellantes. É posible facelo. Por esta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Gracias, Mario. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Ariana. Bueno, é evidente que é sempre complexo emprender un proxecto, que os inicios son duros sempre, pero no caso dos autónomos, neste caso deste grupo, eu creo que tamén é un problema manterse na actividade, que esta sexa rendible e non perder o físico, metafóricamente falando, nela, non? Ao final, imagino que calquera de nós ten unha cabeza, un traballador, unha traballadora autónomo, que sabe que implica e que somos conscientes de que a cantidade de horas en detrimento da vida que lle meten ao traballo é algo excepcional, e por enriba, poñen enriba da mesa risco, poñen enriba da mesa investimento, horas, sacrificio, etc., e o que reciben a cambio dos distintos gobernos deixa moito que desexar. Realmente creo que por iso se sinten abandonados á súa sorte porque o están. Por certo, eu non sei se todos os grupos presentes aquí sabedes que os gandeiros e os agricultores son autónomos.
Digo porque non me quero retrotraer ao pasado, pero cando se quere apoiar a un grupo, pois faise. E cando non votas en contra, como pasou no pleno pasado. A min realmente sorpréndenme as dúas mocións, tanto a do PP como a do PSOE. Evidentemente, a subida das cotizacións que o Goberno Central pretendía instaurar o ano pasado non é algo alleo que nos quedase, que nos afecta, especialmente nos tramos máis baixos, persoas que non chegaban nin sequera ao salario mínimo interprofesional, é un agravio que non se podía permitir e contra o que o Bloque Nacionalista Galego presentou o seu rexeitamento. Logo, despois din que vostedes que estamos en contra dos empresarios, o grupo de goberno, bueno, non sei en que momento. Non é de recibo, agravaría moito ese feito as condicións de vida de moitas persoas que tratan, pois eso, de vivir dos seus proxectos, mantelos vivos, e estamos a pedirlle pois que fan unha loita diaria en contra das adversidades para ter os seus negocios abertos, as sabendas que tamén son a chave na economía e na dinamización do país e da localidade. Entón, protexelos é simplemente velar polos seus intereses. Non sei se vostedes o fan, en la LIN concretamente, porque, din vostedes que están sempre na defensa do empresario. Bueno, eu xa simplemente poñer o exemplo do polígono la LIN 2000 e da súa ampliación, que é un, desideratum de década. Nós simplemente queremos que quen gaña máis aporte máis, quen gaña menos aporte menos, porque nós podemos estar a favor, e estámolo, dos autónomos, de favorecelos, pero que nunca imos facer é agravar a fenda social. Entón, eu varias cousas a dicir a maiores, falando da administración local e contando co aumento de taxas e aumento de impostos que se produciu neste Concello recentemente, para todos e todas, xa vemos realmente cal é o interés que teñen vostedes en favorecer as pymes e cal é a súa intención, máis que nada porque eu creo que o que teñen vostedes é un afán recaudatorio. Sí, dame un minuto. Entón, simplemente aclarar, porque na intervención anterior, que tamén ia relacionada con este tema, dicíanos, a concelleira que interviu, que as axudas aos autónomos aínda había orzamento. Home, a ver, é que aplícanse dende o 11 de febreiro. Está aberto o plazo dende o 11 de febreiro e remata o 30 de setembro. Se a 23 de febreiro non hai orzamento, estamos perdidos. Home, é que, mulleriña, non sei. Eu penso que non é unha afirmación demasiado acertada. E logo que temos claro cal é a súa postura neste caso, e deixáronola moi clara no pleno pasado: capitalismo, liberalismo e defensa do empresario. Entón, se vostedes están debaixo dese paraugas, evidentemente, nós nese paraugas nunca nos imos obrigar. Nada máis e moitas gracias. Gracias, Ariana. Ese é o peor. Non, o peor non, ese é bo. Sí, non ter complexo. Depende. Que lle toca ahora? Toca agora turno a compromiso. Ti, ter a palabra. Bueno, a verdad que dá para un debate ideolóxico que acabo de escoitar da señora concelleira a que respecto, por certo, do BNG, entre os modelos capitalistas que pode defender o grupo de goberno e ao mellor un modelo comunista que pode defender polo menos unha parte do BNG. É certo que dá para un debate ideolóxico de fondo e cada un pode escoller o seu modelo. Eu estou casi no medio. Ben, vou decir eso que se chama ahora últimamente equidistancia. Xa dixen antes na moción do Partido Popular que eu creo que en esta ocasión o Partido Socialista meteulle en este pleno un gol ao Partido Popular traendo esta moción. Eu estou lendo as medidas. Eu creo que se hai un informe de intervención e de tesorería que diga que é posible aplicar este tipo de medidas en la LIN, vostedes están contra a parede para usar. Estou desexando escoitar os argumentos, que xa os imagino, para non votar a favor desta moción por parte do grupo de goberno. E claro, isto ven de un partido que está acabando cos autónomos, que ten a Pedro Sánchez probablemente o peor político dos últimos 50 anos. Digo, adianto mo que vai dicir o señor Crespo. Que foron corresponsables que foron corresponsables do golpe de Estado de Largo Caballero do ano 34. Que queren quitar o busto a Fraga do Senado.
Bueno, é que queren quitar... E poñer no sitio dele unha etarra. Cuestión que, como vostede sabe, eu non comparto. Pero... Sí, a mí parece... Pero falando... Si me... Non te preocupes. Pero si me permite o pleno, decir que a moción está ben... Bueno, alguna medida debería ter máis concreción, se me permiten os compañeiros, sobre todo unha cuestión de datas e posibilidades dun punto de vista orzamentario, pero insisto que os poñen a vostedes contra a espada a pared porque estas medidas sí que as poden tomar e sí que poden axudar aos autónomos e axudar a que deixe de desaparecer a clase media en este país. A ver como argumentan. Eu creo que se o debate pode ser moito máis interesante e productivo que dicir simplemente que o Partido Socialista está acabando con España, será bo para os veciños e veciñas de Lalín, a non ser que o que haxa que facer é algún tipo de vídeo para despois salir en TikTok dicindo que o PSOE que é o peor, que o BNG que apoia ao peor e que, polo tanto, que é a destrucción da actual e da próxima xeración de españois en estes momentos. Eu insisto, anímolles a que valoren estas medidas porque están ben e que tamén saiban que de vez en cando vostedes traen mocións de ámbito estatal que se lles pode contestar perfectamente aplicando ao ámbito municipal. Unha vez máis, parabéns aos compañeros do PSDG e anunciamos o noso voto a favor. Moitas gracias. Turno para o Goberno. Ten a palabra Bea Canda. Bueno, ustedes van coa súa e nós vamos ir coa nosa, evidentemente. Señor López, os socialistas parece ser que o que queren é que os concellos lle arrasemos os desastres que vostedes queren a nivel nacional. E non só eso. Queren que o 95% dos problemas dos autónomos tamén llos arranxemos os concellos. É dicir, nos quitamos os problemas de encima e vostedes siguen a recaudar, que é o que están facendo. Vamos a ver, vamos coa súa moción. Di aquí, tal cual, os datos económicos xerais amosan unha evolución positiva do emprego e da economía en España durante os últimos anos. Ben, iso din ustedes. Pero, acto seguido, recoñecen que esta mellora non se traduce no día a día dos autónomos debido ao peso determinante dos custes fixos e das obrigas fiscais e administrativas que eu sepa correspondenlle a vostedes. Así que vamos a situarnos. Se o Goberno do Estado, que do PSOE, é quen xestiona a economía nacional e regula as principais obrigas fiscais, é dicir, IRPF, IBE, Seguridade Social, as cuotas dos autónomos, resulta contradictorio que presuman de xestión estatal. Ao mesmo tempo, admiten que esa mesma xestión está afogando os autónomos, con cargas que ora queren que os concellos lle compensemos. O sexa, vostedes recaudan e afogan aos autónomos e agora nós somos os que temos que soltarlle o flotador. É así, non? Como queren. Non sería máis fácil que os deixen de afogar? Aquí, seguimos desgranando a súa moción. Impostos municipais. Propón que lle reduzcamos os impostos municipais, que son unha parte pequena, pequenísima, dos custos dunha persona autónoma, en comparación coa cuota da Seguridade Social ou IRPF, que eso sí depende do Goberno de España, que é onde realmente están a perder capacidade de xerar beneficios e competitividade aos nosos autónomos. Así que, creo que solicitar un esforzo ao Concello mentres o Goberno Central mantén ou incrementa a presión sobre o sector, a verdade é que ter moita cara e pouca vergonza. A súa moción o que quere facer é agochar, evitar mencionar que a verdadeira asfixia provén das normativas estatais que son que ao seu partido son quen as controlan. E mire, falan aquí de obstáculos administrativos. Queren crear un servizo municipal de atención a persoas autónomas para facilitar os trámites co Concello. É dicir, a inmensa maioría da burocracia depende de ustedes, que son as altas no reta, declaración trimestral, registros obrigatorios, etc., etc., que son de ámbito estatal. Así que prometer unha oficina para resolver os problemas administrativos do Goberno do Estado non ten sentido ningún. É tan fácil como reducir vostedes os trámites aos que están sometendo os autónomos. E non só eso. Ustedes queren, e cando digo ustedes, falo do PSOE local. O que queren facer é, con esta moción, queren blindar o Goberno de España de calquera responsabilidade. E o que teñen que facer non é blindalo, o que teñen que facer é exixirlle ao Goberno de España
que é dos seus compañeiros, por certo, unha rebaixa de cuotas ou de simplificación fiscal real, que é o que lle estamos pedindo nos na nosa moción. Por iso lle pedimos que aproben esta moción e que se deixen de buscar culpables polas esquinas que lle saquen as castañas do lume. Fala de perda de traballadores autónomos. Sí, é certo, pero tamén sabe que moitas, ou de relevo xeracional, por exemplo, que dicía usted, Mario, pero sabe tamén que para a xente nova hai certos negocios que non lle son atractivos, por moitas axudas que lles den. Segundo, digitalización. Cantos anos se levan dando axudas para isto? A día de hoxe se están atando axudas para IA, e que xa vamos moi por diante. Que máis lle podo dicir? Regularización dos autónomos, que ahora mesmo lle están facendo unha revisión do ano 2024 e a moitos están lle caendo entre 2.000 ou hasta 6.000 euros. Añadido a todos os costes que teñen, todos os gastos que teñen e toda a tributación que teñen, se lle metemos 2.000 ou 6.000 euros, cada vez estamos afogándolos máis. Non pensa que é así? Termina. Terminaches. Sí. Gracias, Bea. Muy bien. Turno para Mario López. Sí. Ten a palabra, Mario. Gracias. Ben, pois eu vou insistir que aquí non estamos debatendo sobre o que pasa en Madrid. Estamos debatendo sobre o que pode facer o Concello de Lalín e o que propoñemos son medidas municipais dentro das competencias municipais. Non estamos inventando nada. Xa hai concellos que aplican bonificacións, axudas ao alugueiro, apoio directo ao inicio da actividade. Saben de onde sacamos boa parte destas medidas? Pois dun plan de apoios autónomos do Concello de Crevillente, en Alicante, un concello que, por certo, está gobernado polo Partido Popular. Aquí tamén hai proposto da UTA, como son as compensacións cando as obras municipais, que falamos antes deles, afecten aos negocios. Por lo tanto, isto non é unha cuestión ideolóxica, é unha cuestión práctica. Se un concello pode aliviar parte dos custos municipais dun emprendedor nos primeiros anos de actividade, pode facelo. Se un concello pode reducir temporalmente certas taxas, pode facelo. Se un concello pode acompañar a quen inicia un proxecto, pode facelo. A pregunta non é se todo depende de outros gobernos. A pregunta é que parte depende de nós, ou que depende de nós. É o que nos preocupa, aos socialistas de Lalín. Que podemos facer? E aquí estamos falando de taxas municipais, de impostos municipais e decisións locais. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, Mario. Ben, non se pon contento quen non quere, por suposto. Porque motivos hai sobrados. Por todos os lados. A ver, eu solamente teño que engadir unha cousa ao que dixen antes, que non vou repetir, de que o goberno non axuda aos autónomos como é debido, nin moito menos. Iso é algo que naide o discute, por eso están indo tanto a menos. Eu quero recalcar que cando estuvo mellor España é cando os autónomos iban razonablemente ben, é cando había moitos, é cando non nos perseguían. Por coxe, se lle metes unha factura mal metida, xa parece que é un atentado, porque para eles é gravísimo. Se hai esa persecución cara aos autónomos, a xente deixa de ser autónoma. E ao final, pois todo o mundo quererá ser funcionario ou quererá vivir de algunha paguiña que lle dé ao Estado. E ese é o que fai pobre a un país. E ese é o que fai igualarnos e non hai estímulo á produción. Sabe por qué? Porque o ser humano tendemos a igualarnos por baixo. Sempre. Sempre. E podíalle poñer moitísimos exemplos. Pero hai exemplos claros onde ti, si premias a unha persoa que non traballa frente a outra que traballa, a que traballa vai mermando a súa capacidade productiva hasta igualarse ca que non traballa, ca que vaga, ca que é mangante. E iso, como é algo inherente ao propio ser humano, non vos dades conta de que as políticas que favorecen que cada paso a xente traballa moito en aras a que hai que vivir mellor. Home, sí, pero habrá que traballar, digo eu. Hai que intentar vivir mellor, pero hai que traballar. E como decían os nosos vellos, a cabra de chea dá cos cornos no cu. Eu vi este fin de semana que
hasta en Galicia, 5 sitios onde se concentraban xente que se sinte un bicho, que se sinte animal. Ou sea, eso, serians. Bueno, o mundo ou ten que se acabar dunha maneira ou doutra, porque, desde logo, é ver como facía un señor que se viste de gato ou de can e fai de can. Bueno, é certo que eu xa non sei pa onde imos, pero eu pensei que iso sería lá por Madrid ou por Barcelona ou de arredor dos sitios ricos. Non, que va. En Galicia houve un montón de sitios onde se concentraron, Santiago e por aí. Bueno, é como dicía o torero que ten que haber xente pa todo, hai xente pa tú, pero estamos nos convertindo nun país en moitas cousas agilipollado. Eso é malo. Eso é malo porque non se premia a cultura do esforzo. E se alguén ve que a cultura do esforzo valía a pena cando se premiaba a cultura do esforzo é cando había autónomos, porque o autónomo di, voume esforzar, e vou traballar máis, e non vou ter vacacións, e cando me doi a unha muela, pois se podo non collo a baixa, e cando me doi a barriga, pois se podo non collo baixa. Porque non pensen que fan o resto dos españoles así, Cando se ve unha persona traballando por fiebre, ou está tolo ou é autónomo. Entón, agora mesmo ocorre, non. Eu defendo que o autónomo ten que ter vida digna e hai que axudalo. Estámolo machacando. E o goberno do Estado agora dinos que, por exemplo, nesta moción, o que di aquí Alba Forno e Mas Mario, é que lle axudemos desde o Concello, porque, claro, como o Estado xa non vai dar máis nada, a ver se lle podemos axudar algo do Concello. E sabe unha cousa, Alba Forno? Que os concellos somos a última carta da baralla na política española. Non mira ninguén por nós. Como decía o dito galego, mexan por nós e temos que dicir que chove. Non nos dan nin o que nos toca. Téñenos infrafinanciados. Levamos 40 anos falando de financiación autonómica. Nunca se fala da puñetera financiación local. E nunca nos deron un peso máis do que nos toca. E encima quere que lle arreglemos o problema do Estado. Sabe como paliamos o déficit na época de Montoro? Como paliou o déficit do Estado español? Atornillando os concellos que non pudéramos gastar. E chego ao PSOE en 8 anos, porque daquelas eu non quero arrimar asco a miña sardiña. Pero daquelas, cando se tomaron aquelas medidas, estábamos ao borde de rescatarnos, e non nos rescataron de milagro. Entón, houve que poñer unhas medidas leoninas, e despois, cando xa podía haber un certo folgo, polo carajo, as aliviaron. E seguimos tendo aínda un montón de historias de como remanentes, seguimos tendo remanentes e non podemos los gastar, ou polo menos non podemos gastar no que desexamos gastalos porque era o bo para o Concello. Entón, todas esas historias que o goberno do Estado, despois de 8 anos, Alba, despois de 8 anos, non afloxou nada, porque Montoro era moi malo, maloso. Pero resulta que chega a Montero e non é mellor, Por qué? Porque nos sigue aplicando as mesmas normas que se aplicaron e agora un feixe de anos. E iso é unha desgracia para os autónomos. Así que, mire, non vamos recibir leccións da esquerda, especialmente do PSOE, en materia de autónomos. Creo que cos autónomos pódese facer moi boas cousas, moito mellores das que se fan. Creo que os autónomos son os sufridores deste século e dunha parte do anterior. Creo que os autónomos había que declaralos algún casi mártir. E, sobre todo, creo que os autónomos, cando goberna algún día o Partido Popular, que se Deus quere gobernará, por vai nos vir Dios a ver. De momento, están en Guatemala e poden ir para Guatepeor. E remato, votamos. Biz. Ahora vai. Fáltame un que é... xa está. Votos emitidos 21. Votos emitidos 21. A favor 7 de Compromiso e máis de PSOE. Abstencións 2 do Bloque Nacionalista Galego. En contra 12 do Partido Popular, queda rexeitada.
E vamos co punto da moción do BNG, a moción do Grupo Municipal BNG relativa ao ranxo integral da Ronda Leste. Ten a palabra Paco. Paco ten a palabra. Bueno, eu... Espera que non me vai eso. Espera un segundo. Como? A ver. Ahora vai. Paco, ten a palabra. É unha cuestión, polo que dixo vostede agora, digo porque a veces falecemos da anécdota, o importante, e eu obviamente neste momento que vostede dixo penso que, bueno, que afastarnos do humano non nos fai, bueno, que sexa o que temos as persoas non nos fai que sexa liberador, pero, home, a ver, eu creo que se acaba o mundo precisamente con cuestións gravísimas como o xenocidio de Palestina, como desde logo a pedrastea que estamos vendo de Einstein, coas guerras. Eu sí que creo que eso é co que se está acabando con este mundo e que desde logo hai que poñer o acento aí, porque a mí me parece de verdade terrorífico o que está acontecendo e que o vivamos cunha frialdade ou cando menos así de lado, e me parece terrible que, bueno, que o problema, insisto, non estou desde logo nin vexo ese movimento como algo bo para a xente, pero desde logo darlle a importancia que ten. E dito isto, centrome na moción. Ben, esta é unha moción que pedimos do arranxo integral da Ronda Leste, que pedimos, creo que foi en abril do pasado ano, e que se desde logo facemos un relatorio dos sucesos que os vemos como, bueno, nos temos que remontar a que a última vez que se fixo unha actuación integral sobre dita vía, sobre dita infraestructura foi cando gobernábamos no 2016, onde amañamos integralmente, onde despois non se fixo absolutamente nada nela ao longo de todos estes anos, chegando no 2024 vostedes, sin que ninguén llo dixera, vamos, a dicir que iban a anunciar dita infraestructura. Estamos falando do 2024, incluso chegando a decir que pedían disculpas públicas á cidadanía polo seu estado. Como dixen, no 2025 apróbase unha moción neste pleno do BNG para obviamente facer un arranxo integral da mesma, e vemos como a día de hoxe sigue exactamente, bueno, perdón, non sigue exactamente igual en que non se lle fixo nada, pero bastante pior aínda do que estaba no pasado ano, non? Por lo tanto, estamos falando dun vial que non é cuestión dun ano ou de dous, é cuestión do deterioro progresivo e da falta de atención que se fixo sobre o mesmo ao longo de moitos anos, un vial, efectivamente, que imos compartir todos as deficiencias estruturais que ten, e tamén, como dixemos, hai casi un ano, bueno, pois con un importante desembolso que hai que facer para actuar. Bueno, nós tampouco pensamos que haxa que facelo nunha súa actuación, sería ideal, pero polo menos facelo inda que sexan fases, cousa que a día de hoxe vemos que non se fixo, non? Vemos como é un vial fundamental para o noso concello, non? Bueno, porque obviamente libera do que é a pesadez do tráfico e do tráfico sobre todo pesado, o que é o casco urbano, por todas as, bueno, sí, porque une con varios viais de titularidade autonómica e galega, e obviamente as zonas escolares, sanitarias, etcétera, polas que transcorre. Bueno, nos o que non entendemos é que a solución deste goberno sexa, como fixo a pasada semana, unha política de parcheo inútil que non vale absolutamente para nada e que incluso quedou bastante peor do que estaba. Cando un vial está colapsado como este,
desde logo, ese tipo de actuacións absolutamente ninguén a recomenda porque sabe que o que vai facer é agravar máis a situación. Nos aquí o que pedimos, porque o que está xerando un problema importante de seguridade viaria, un problema cada día máis importante e de que, desde logo, visto o seu estado, hai moitísima xente que xa, desde logo, aposta por non pasar por este vial, un vial, insisto, clave para a nosa rede viaria, pois que, obviamente, se teña en consideración esta moción, pero non, bueno, voto a favor e non fago nada, non? Como pasou hai un ano, non? Senón que, desde logo, se actúe dun xeito inmediato para solventar algo que entendemos que xa tiña que ter feito hai bastante tempo este goberno. Gracias, Paco. Turno para o Partido Socialista. Ten a palabra Alba Forno. Bueno, a ver, se falamos da Rolda Leste, eu creo que isto non é unha cuestión só de cemento, é unha cuestión nin é unha cuestión de imaxe, que tamén, por certo, máis que nada aquí eu creo que estamos falando unha cuestión de seguridade, non é unha cuestión de tranquilidade para todos aqueles veciños e veciñas que transitan pola Rolda Leste para levar os seus nenos ao colexio, para ir a traballar ou que conducen por esta vía cando está chovendo ou cando é de noite. Todos estaremos de acordo en que o estado que presenta agora é moi deficiente. Esta é unha queixa constante que se nos paramos a escoitar un pouco os veciños e veciñas pois nos ven cada pouco tempo e ademais fundamentada porque temos fochancas ao longo de todo o treito, non? Eu creo que o que necesitamos a día de hoxe é que se actúe, o que non necesitamos é ver anuncios cada 2x3, víamos fai un ano e pico como se anunciaba un estudo de custos e da reparación da Rolda Leste, daquelas xa estaba nun estado lamentable, fai 3 anos, e agora está peor. Certo é que neste medio tempo tamén houve esta continuidade de borrascas que vimos sofrendo nos últimos meses que agravaron evidentemente o estado do vial. As borrascas que provocaron isto na Rolda Leste tamén o provocaron nas vías autonómicas, nas provinciais, etc. É para todos igual porque aí eu creo que as borrascas non entenden de titularidades. E nós o que pedimos, que xa falamos no anterior pleno, no turno de rogos e preguntas, preguntamos por esta cuestión. Xa o pedimos tamén fai un tempo en forma de moción, pideu no BNG tamén, e nós o que queremos é que se priorice, que se execute a reparación deste treito, necesitamos que se faga, necesitamos que a xente poida circular por el con unha certa tranquilidade, que deixen de romper as rodas, que deixemos de dar partes por rodas rotas neste treito. E, eu creo que cada día que pasa esta estrada está peor e o que tamén está peor é a paciencia da xente, a paciencia dos veciños e veciñas. A Rolda Leste é unha vía municipal e o que creemos que compre a estas alturas é buscar solucións e darlle o mantemento que corresponde. Non vamos a ganar nada se seguimos buscando culpas nin se seguimos buscando o porqué. O que necesitamos é que se repare o antes posible, os veciños necesitan solucións e non outro tipo de debates. Graciñas. Turno para Compromiso. Bueno, decir sobre esta cuestión, primeiro, evidentemente, vamos a votar a favor, que é unha pataca quente que ten a economía deste Concello para, eu creo que para as próximas décadas, non? Si que é unha vía absolutamente fundamental. Eu parto da base de que o mellor non queda máis remedio que facela por aí, pero polas características xeolóxicas dos propios terreos, o mellor non foi a mellor elección facela por aí, porque ahora hai as consecuencias. Lembro, estando na alcaldía, que viñeron a falar comigo asociacións de transportistas, no ano 16, como decía antes Paco Vilariño, sobre o estado da vía en aquel momento, que estaba absolutamente destrozada, e viñeron asociacións de transportistas dicindo que iban a facer protestas formais polo estado da Rolda Leste. En aquel momento, o que agora volve ser alcalde decía que había unha especie de acordo para que un tercio da súa reparación a pagase a Xunta, un tercio a Diputación e un tercio o asumise o propio Concello. Finalmente, eu estive con un par de reunións na Xunta con Etel Vázquez e díxome que deso que non lle costaba, pero que iba a facer todo o posible para poder botar unha man para esta cuestión, pero finalmente tivemos que facer cun plan da Diputación. Debo dicir que se dirixeron a min
máis dun empresario do sector, dicindo, insisto, que polas características do terreo, fixese o que se fixese aí, sobre todo na zona do Concello, a vida útil que podía ter unha vía asfaltada perfectamente podía ser entre 12 e 15 anos. Estamos vendo como isto é así, non? E me consta que hai negociacións coa Xunta de Galicia para asumir, cando menos, unha parte do arranxo integral desta vía, porque é certo que están unhas condicións lamentables, aumentadas exponencialmente pola invernía que levamos este ano. Non está pasando só en Lalín, está pasando en outras vías da nosa comunidade. E, polo tanto, insisto que é unha pataca quente que ten o Concello a día de hoxe, pero sí é certo que hai na que arranxar, non? E isto non é, eu creo que neste caso concreto non é a cuestión de botar culpas a ninguén, sino que as características da propia vía e do terreo son as que son, e, polo tanto, eu creo que dificilmente imos poder buscar unha alternativa que non sexa económica sempre para, bueno, supoño que, evidentemente, a ciencia avanza e as tecnoloxías avanzan, incluso os propios materiais cada vez serán máis resistentes a un clima como o galego e a circulación masiva que hai por ali de vehículos e camións, pero creo que temos un problema para arranxar ali as próximas décadas, non? Nada máis. Gracias, Rafa. Turno para Pablo Areán. Sí. Bos días a todos. Bueno, como ben din tamén, para que se fagan unha idea, para poñernos en situación, levamos 2 meses do 2026 e por aquí xa pasaron Francis, Goretti, Harry, Ingrid, Josep, Cristín, Leonardo, Marta, Nil, Soriana e Pedro. Todos estes viñéronnos a visitar. Pedro foi este último que non foi o peor de todos. É o que ten as chaves do ceo, entón non creo que sea tan malo. Esta é a lista das borrascas de alto impacto segundo a EMET que nos chegaron aquí. Quere decir con isto, señor Paco, que choveu moito porque, por moito que lle quite ferro, é a realidade, aínda que Santa Clara nos axudou un pouquiño en algún tema. É dicir, levamos máis de 50 días continuos de choiva, os terros están enchoupados, os manantiais e as fontes agroman incluso dentro das propias estradas. Este é un punto especialmente significativo porque ten, como ben din, moita acumulación de auga, moito nacemento de auga, entón está especialmente afectado. Isto non é exclusivo de Lalín, nin sequera da nosa comunidade, afecta a toda a península, a todo o país e incluso a Portugal. As estradas están moi mal, están moi danadas, non só as do casco, tamén as do rural, e as peores con moita diferenza, as do Estado, a Nacional 525 e a Nacional 640, dan auténtica pena. E estes sí que son económicamente máis fortes para poder afrontar as reparacións e os mantementos destas vías que teñen completamente abandonadas, pero están a outras cousas. E permítame, señora Ariadna, que a meta neste saco ahora mismo, porque isto sí que é unha pandilla. Non sei o que significa cutripa madrileña, pero unha pandilla madrileña sí que é isto, e vostedes forman parte desta pandilla madrileña. En Lalín temos centos de kilómetros de estradas para atender. Os temporais fixeron moito dano, trataremos de repoñer todo o antes posible. Durante estes días foronse facendo bacheos puntuais nas zonas máis urxentes, pero tal como está o tempo, que a cantidade de auga que ten a carretera pois non aguanta, entón volvese lavar inmediatamente. O que hai que facer é esperar a que mellore un pouquinho o tempo para facer as cousas ben. Estamos elaborando un plan, un estudo do estado das estradas do Concello, xa o anunciamos, xa o saben. Os técnicos falan de cantidades superiores aos 6,5 millóns en pistas rurais, non na Rolda Leste. Na Rolda Leste a maiores, outros 3 millóns aproximadamente. E isto sen irnos a grandes luxos, solamente a cousas realmente básicas. Isto posiblemente o que nos obrigue é a replantexarnos algunhas outras actuacións para poder atender estas urxencias, a ver que é o que sai dese estudo. Pero non esquezamos, ademais, que a Rolda está facendo, como ben decían tamén, o traballo das nacionais e das autonómicas. Non só polas rotondas compartidas, senón porque estamos asumindo todo ese tráfico, especialmente o pesado, que está facendo moito dano. A pesar do que aseguraron no seu momento os técnicos da Xunta cando se construiu, técnicos da Xunta do bipartito, non está pensada para aguantar tanto peso. Tampouco me quería meter neste punto, pero as obras máis recentes que vostedes fixeron, sendo vostede concelleiro, señor Vilariño, pois tamén tiñan algunhas deficiencias técnicas importantes que vostede coñece. Quero dicir, a situación ben de raíz, é difícil de solucionar e hai que abordala con
certo rigor, con certa pausa, porque é complicado atendelo. O que nos parece lóxico é que os gastos desta rolda, da reparación desta rolda, se teñan que asumir por todas estas administracións que fan realmente uso desta infraestructura. E isto é realmente máis fácil dicilo que conseguilo. En eso estamos nestas negociacións para conseguir financiacións externas. Recórdolles que estamos falando de aproximadamente 3 millóns de euros para reparar a rolda. Se o conseguimos, perfecto, e senón, pois teremos que ir plantexando intervencións acordes aos cartos dos que dispoñamos nese momento. Votaremosles a favor porque, como ven, o que estamos xa realmente traballar neste tema tamén nos dá a sensación de que o que queren é facer un pouquiño de ruido con este tema. Moitas grazas. Gracias, Pablo. Qué suave es, qué diplomático es, Dios mío. Paco, ten a palabra. Bueno, se a intervención de Pablo é diplomática, temblo ya a súa, pero, mire, eu aclararlle unha cuestión. Eu nunca fui un conselleiro, primeiro, e despois tampouco fui o responsável, digo, para informar a vostede de dita obra, vale, ainda que asumo o 100% como a persoa que foi responsable, o 100%, así de claro. Por lo tanto, hai unha gran diferencia que é, cando gobernamos, quen desde logo priorizou que este vial tan importante para o noso Concello se amañara, e vostedes, que por máis que lle queira botar a culpa as borrascas e insultar a inteligencia da cidadanía, porque insisto que no ano 2024 están as hemerotecas, vostedes saíron nos medios pedíndolle disculpas á cidadanía e anunciando que iban a arranxar este vial. Isto non o dio BNG, dixérono vostedes. Aí as borrascas con esos nomes, como vostede dixo, ridiculizando e querendo botarlle a culpa o que non a ten, pois desde logo non era así. E máis, antes destas borrascas, o ano pasado, vostedes aprobaron unha moción do BNG na que pedíamos que se amañara esta infraestructura polo seu estado deplorable. Entón, a ver, eu creo que está ben, cada un pois defende as cousas como pode, pero creo que hai que ser bastante serio. Só concordo con vostede nunha cuestión, que na final 525 a 640 dan noxo. Pero es que eso, mira, a min para defender algo non podemos atacar a outro. O que sí que vostedes podían facer é amañar o que é da súa competencia e despois pedirlle responsabilidades aos demais. Pero isto de poñer o ventilador, a mí me parece tan irresponsable, sendo o goberno, que non me parece serio. Non me parece nada serio. E dicir que queremos facer ruido, home, non. O ruido fan os vehículos cando pasan por ali, cando se fastidian, cando rachan as rodas, etcétera, etcétera, etcétera. Claro, non será o BNG quen fai ruido con este tema. Desde logo quen o sufre o conxunto da ciudadanía. E mire, xa estou farto destas declaracións nos medios para safar, estamos con un plan. Non, mire, vostedes gobernan e, polo tanto, teñen que actuar e teñen que solucionar os problemas que ten a cidadanía. E, neste caso, vostedes teñen a obriga de manter un vial tan importante en boas condicións e non deixando, desde logo, chegar ao colapso como este vial. E non me diga vostede que estamos con un plan que hoxe xa se evidencia que van votar a favor da moción, como hai un ano, por non votar en contra, polo custe que iso pode ter, pero que non van facer absolutamente nada. Que fixeron neste último ano? Eu entendo que aquí non anunciaron que ninguna administración foron falar, que vostedes, desde logo, menos mal que di, e que chegou a dicir, tenemos que quitar de outros lados. Home, claro, faltaría máis. Claro, e eu si quere lle dou 1000 propostas donde sacar en gasto totalmente superfluo que vostedes fan para poder meter cartos en amañar este vial fundamental. Home, claro, pero o que están facendo é gastar en cuestións que para nós non son prioritarias, para vostedes sí, faltaría máis, para o gobernan, pero teremos o dereito que nós prioricemos desde logo o gasto nun vial tan importante que vertebra desde logo o noso casco urbano e a nosa periferia frente a outro tipo de gasto que vostedes están poñendo acento nel. Home, pois isto é o que se trata de gobernar. Que é o prioritario para a cidadanía?
Pois nós temos, desde o BNG, moi claro onde hai que actuar e que esta situación non pode prolongarse no tempo máis, porque es que ademais vai ir a peor. E as actuacións que fan ali de boa ou de mala fe con bacheo quedan peor que estaban. E iso sabémolo calquera. Ese vial non ten outra solución que o arranxo integral do mesmo. Mire, é moi bonito botarle a culpa aos demais, e vostedes neso son especialistas. Pero o que lles podía dar legitimidade para plantarse diante de calquera administración, da Xunta, do Estado, é precisamente ter os deberes feitos. Eu supoño que se vostedes van a outra administración lle van decir, pero que non estades contando? Se os viais que son da vosa competencia, ustedes que dan noxo. Claro, entón, hoxe que lle están dicindo a xente? Que imos votar aínda moito máis tempo con este vial que eu non quero imaginarme dentro dun ano este vial como pode estar. Desde logo terán que acabar cortando porque por ali non se vai poder transitar. Por lo tanto, bueno, pois mire, aproben a moción se lles fai ilusión, pero a nós, como BNG, nos faría máis ilusión que nos votaran en contra e que arranxaran o vial. Moitas gracias, señor Vilariño. Non teño ninguna dúbida que a ustedes a único que lle faría ilusión sería que votáramos en contra. Eso non teño ninguna dúbida, pero non lle é así, porque nós intentamos gobernar o mellor que podemos e o mellor posible. Antes desta intervención miña que xa cerro, quero darlle un aviso aos funcionarios desta casa que tan atentamente nos están vendo no pleno e darlle un recado. O pleno pode no ver que está en YouTube a calquer hora do día ou da noite e tamén os fins de semana, 365 días ao ano. Non é de recibo, salvo que lle faga falta para o seu traballo, que se estén vendo os plenos unha mañá inteira en vez de facer o seu traballo. Ustedes, señores funcionarios, cobran por eso, por facer o seu traballo, non por escoitar os plenos. E os plenos ninguén lle proíbe de escoitalos, pero escoítenos fora da súa xornada laboral. Digo porque saín por aí polo Concello que tuve que ir facer unha cousa que pensei que perder a carteira e tiña no coche, e subín a pé, e viñen pola primeira planta, pola planta 0, pola planta 1, etc. E pola outra máis, e se escoitaba o pleno en moitos ordenadores. Por lo tanto, pídolles que eso que non ocurra. Así que vexan os plenos cando teñen que velos como un dos ciudadanos, non que lles conte como se estuveran traballando no seu departamento. Dito isto, Paco dixo que marchaba. Vale. Ben, nos vamos a votar a favor, como xa dixo o noso concelleiro. En Vilatuxe, que non lle contestei a Medela porque estaba precisamente na procura da carteira, que apareceu a funcionar, quiteina sin querer e puxen ali encima do salpicadero. Non me importa tanto polos cartos que tiña, senón pola documentación. Dicirlle que, a ver, o de Vilatuxe, en teoría, vais a facer pronto, non quero poñer fechas, porque non depende de nós, pero está o proxecto feito, falei con Juanate, co jefe provincial, está o proxecto feito, falei ca conselleira, e van a meter na primeira partida que saquen, que a Xunta saca varias partidas ao cabo do ano. Entón, en teoría, pois deberían arranxar razonablemente ben, porque ali o problema é que o bacheo xa non vale, ben non sabe vostede, ali hai que botar unha capa nova, entón o proxecto, como digo, está feito, e está, supoño que aprobado, polo que me comentou o xefe provincial, e calculo que se fará o antes posible. A mí gustaríame que estuvera feito para este brao, se é posible, pero en todo caso son as palabras que teño da Consellería e de momento non teño máis nada. Con respecto á Ronda Leste, é certo que está tan mal, case como a Nacional 540, porque a Nacional 540 ainda está peor. Voto de menos que o Bloque Nacionalista Galego, que ás veces é chave para algunhas cousas en Madrid, que non poña en tesitura o estado das vías nacionales, porque están bastante mal todas, bastante. E as autovías, que agora caeu bastante auga, porque as cousas cando xa están mal, se ve unha invernía como esta que veu, pois pasa o que pasa. Entón, outro día indo para Madrid, que vou de vez en cando en coche, pois pasando pola zona de Xinzo, non xa porque había que desviarse polo Xinzo, senón que a carretera A52 é un camiño de cabras.
nunca tes dous carriles, ou vas por un ou vas por outro, porque o outro xa está todo vallado, é unha desgracia como está esa carretera, lá por Puebla de Sanabria xa non che conto. Entón, as viales están moi mal, e as nosas tamén están mal. Eu que lles podo dicir é que, desde que aprobamos esa moción non, xa desde que estaba mal antes de aprobar a moción, ese vial ten un problema, sábeno vostedes, polo menos o señor Vilariño e o señor Cuña sábeno, que ten un problema estrutural, e é que o problema é que se fixo con moi pouco firme, e iso a mellor valdría para un sitio de monte onde é o terreo duro, pero o terreo de Lalín, curiosamente, Lalín é un concello onde nace moita auga, nace auga por todos os lados. Entón, ali xa se fixo unha actuación importante encima do Manuel Rivero, porque ali a auga xa subía para arriba prácticamente, e aí quedou o paquete de firme mal posto. Eu podo lles dicir a vostedes que no seu momento, eso é un proxecto que fixo o Partido Popular no seu momento. Agustín Hernández era o conselleiro e deixou encima da mesa un paquete con varias vías, entre as que estaba a nosa. Cando gobernou Touriño e máis Quintana axudicaron, foi a primeira axudicación que fixo, e cando se empezou a facer, axudicaron a unha empresa, cando se empezou a facer a obra, pois o director de obra recoñeceume que o paquete de firme non era suficiente, porque se había queixado a empresa, porque vía que o querer compactar que non compactaba ben. O director de obra naquele momento fixo unha suxerencia á Dirección Xeral, a Dirección Xeral acetouna, pero a conselleira non aceptou, a señor Caride. Entón motivou que lle pedín unha entrevista. Eu non tiña mala relación con Caride nin con Touriño, ben non saben vostedes, recibeume e expliqueille o problema, que o paquete de firme era insuficiente. E as palabras de Caride, e non quero obviamente pois decir que non foran como ela pensaba, pero realmente non se leu así, díxome que normalmente os proxectos van pola conta que lles ten os técnicos que, digamos que lle poñen máis do que fai falta para que non haxa riscos. E, polo tanto, que aínda que o paquete de firme pudera ser insuficiente, que na vida dela e na miña, políticamente falando, que non iba a ter ningún problema a Ronda Leste. Porque os proxectos villan moi sobredimensionados. Neste caso, non, por desgracia, non. Entón, agora, cal é o problema? O problema é que, aínda que arranxemos por riba, como fixeron vostedes, vais a volver fundir. Entón, se non nos queda máis remedio, faremos así, porque cartos para todo non temos. Se nos queda máis remedio, vamos ter que pranarlle a parte de riba e botarlle unha capa de agolmeda que aguante 4 ou 5 anos. E cada 4 ou 5 anos sabemos que lle temos que botar unha capa, porque non hai outra forma de facela, porque senón habría que levantar todo, absolutamente todo, o paquete, o asfalto e malo paquete de firme, volver ao fondo, volver a facer un paquete de firme moito máis contundente e, é dicir, facela de novo, en definitiva. Pero na zona onde está o Manuel Rivero, porque ali xa se lle puxo, levantouse todo o paquete de firme, fixouse un paquete novo e puxolle un geotextil, e aínda así, aínda está regular, porque ali onde o pelo estaba, pero aínda así non aguanta. Resumindo, que eu estou falando ca Xunta de Galicia desde hai un tempo, expliquei á conselleira, teño que decir que non teño ningún problema con ela, ao contrario. E o que me dixo é que a circunvalación, porque a primeira opción que se me ocorreu é pedirlle que acollera a Xunta. Por qué? Porque tampouco era tan descabellado, porque une dúas carreteras autonómicas, polo menos entre as súas, é dicir, entre a de Cruces e a Maila de Monforte, que son dúas carreteras autonómicas que fixeran ese paquete. E depois quedábanos desde a de Monforte, quedábanos hasta 525, e tamén quedábanos o último tramo ali cara en Carragoso. Pero o que me dice é que, claro, que a norma é para todos igual, e eu entendo, o que me dice é que todos os concellos teñen problemas que as circunvalacións que tienen, e se collen a nosa que tirían que coller outras tamén, e eu entendo. Que ocorre? Non se dan as circunstancias da nosa. Hai concellos que teñen as circunvalacións súas solas, pero son municipales propiamente, pero é que o problema é que o alto tonelaxe, ao quitar os coches do centro de Lalín, o alto tonelaxe que circula por ali, por iso deterioro dunha maneira especial. Entón, ahora mesmo non sei como faremos, sí que sei que temos que afrontalo, é unha das prioridades que temos, e intentaremos sacalo para diante porque non queda outra.
A solución que me daba a conselleira, que non a descarto, era unha permuta, é dicir, coller nos concello parte de viales autonómicos e darlle a eles ese. É un dos que estimo que se podría facer. É dicir, por exemplo, coller un tramo da carretera de Vila de Cruces, que é autonómica, toda a carretera de Vila de Cruces, desde a Folla de Bacalao hasta a cima de Carragoso, é unha vía autonómica. Bueno, é hasta Cruces, vamos, pero hasta. Entón, coller ao mellor un trozo, e ese trozo permutalo pola ronda. Por qué? Porque a esa vía non lle fai falta ahora mesmo mantenimiento, e permutalo pola circunvalación. É unha posibilidade que está encima da mesa, que non me gusta moito, porque, claro, tamén que quede para o tema municipal desde a Folla de Bacalao hasta o cima de Carragoso, cando se deteriore temos que arreglar a nós, obviamente. Sí, eu creo que sí, porque a Ronda Leste ten ese problema estrutural que só a Xunta lle pode facer fronte levantando todo e volvendo a compactar. É a única forma. Entón, pois, estou con ela non se cerra en banda e está me axudando o que pode, pero non é fácil, crédeme que non é fácil. Eu creo que máis ou menos me movo razonablemente ben nesas esferas, estou facendo todo o que podo, chorareille tamén ao presidente da Xunta, en fin, porque é un problema que temos é que non temos solución desde o punto de vista municipal para arreglala de verdad. Temos solución para que nos den 200 ou 300.000 euros de subvención, que tamén xa me dixeron que sí, e que nos dé algo a mellor a Diputación, e que nos dé e poñer o Concello, e pranar todo, e volverlle botar unha capa de aglomerado, que ao mellor, pois eso, 4 ou 5 anos é o que máis ou menos vai aguantar, se non chove moito, porque se chove moito xa nin eso. Entón, vamos votar a favor, e non é, Ariana, que quedaches aquí, que non é que nos queiramos caquear, sabemos que é un marrón que temos que arreglar, e que só nós temos a responsabilidade. Non lle podemos botar a culpa a ninguén, pero a realidade é a que vos acabo de contar aquí. Así que, sin máis, pois pasamos a votala. Temos por urxencia un tema, César? Non, ahora ya non. E logo isto? Era outro, era outra parte. Vale. Votamos. Oye, que dos Terians o outro día iba un tipo facendo de caracol e parou o tráfico. E como era caracol non podía andar máis da conta. Como se di caracol en galego? Non. A Erlermar, pero caracol en galego non ten un nome. Bueno. En fin, que teña... Sí, pero sorprenderíaste que en Galicia anunciáronse 8 quedadas desas. En Galicia, Home, moita concurrencia non, pero Terana, ti tranquila, Terana. Ben, votos emitidos, 20 votos, a favor os 20, apróbase por unanimidade. Rogos e preguntas? Perdón. Mariluz, que che chama aquí. En todas as comisiones informativas a posición de Anxo, non? En todas. Nas comisiones informativas ti ocupas a posición de Anxo, en todas. Entón, pois, aclarado eso, rogos e preguntas. Ariana, ten palabra. Espera que vamos, Venega, Soe. Nada, saber, se vos me podedes dicir, se achegou algunha notificación ao Concello de Lalín sobre proxectos de plantas de biogás, esa é unha, e outra, que novas tedes dos vertidos de escombro que se fixeron en Noceda, e que nos fixeron chegar a noticia. Gracias. Que eu saiba non, pero non che podo asegurar porque hai que mirar na documentación. Non, dime Pablo que non, aquí de momento que non hai ninguna planta. Hai unha pedida pagolada, me parece, pero polo que vin na prensa, pero para nós ainda non pediron ninguna. En todo caso, eu este fin de semana fui a Asturias e vin algunha funcionando. Preguntei, como aquí había polémica cada golada, preguntei, desde logo non é como se comenta por aí, pero bueno, en todo caso, en Lalín de momento non pediron ninguna polo que di Pablo e polo que sei eu, que eu non sei, non miramos no rexistro. Vamos con Alba Forno.
Si tes a palabra. Ai, perdón, deio a Ariana, non é que te confundían con Ariana, pero estar no mesmo chirme, entón tiña a Ariana pensado. Nada, dúas cousas rápidas. Unha, fai 3 anos, máis ou menos, aprobouse neste pleno a proposta do Partido Socialista iniciar os trámites para o regulamento do Consello da Muller. A día de hoxe non sabemos en que punto está, entendemos que non hai avances ou polo menos non temos constancia deles, entón que nos digan en que punto está esta cuestión e se vai a facer algo. E despois outra pregunta. En relación ao contrato do menor que acaba de firmar este Concello por importe superior a 8.000 euros en concepto de suscripción ao xornal Lín e Comarca, gostaríanos que explicaran ao Goberno cal é o número exacto de exemplares contratados e a que dependencias municipais van ir destinados. Que criterio económico ou técnico se empregou para fixar o importe desta suscripción, se existe algún informe xustificativo que avale a necesidade desta suscripción por ese importe concreto, e tendo en conta que estamos a falar... Perdona. É que cando regularizo aquí o tema das votacións e lle dou a volver a panel, córtame a vosa palabra, perdón. Nada. Continúa. Se existe un informe xustificativo que avala a necesidade desta suscripción por este importe concreto e tendo en conta, ademais, que estamos a falar dun medio de distribución gratuita, gustaríasenos que se nos aclarara en que consiste exactamente esta suscripción e que a diferencia da contratación de publicidade institucional a través da cal este medio tamén recibe miles de euros ao longo do ano. E necesitamos que se nos explique que o importe desta suscripción sexa moi superior ao que se fai a outros xornais como pode ser a Voz de Galicia ou o Faro de Vigo. Non, está equivocada, pero bueno, xa xo contestaremos. Más preguntas, Mario? Rafa, tes a palabra. Sí, varias cousas. Bueno, primeiro que nos transmiten, rogo que teñan en consideración que nos transmiten veciños varias cousas. Primeiro, o tema das parcelas axardinadas na rúa Xoaquín Loriga, que hoxe vin unha información en prensa. Eu creo que en estes momentos... Non. Estás funcionando, sí, está funcionando. Sí, é que me decía que non funcionaba, pero non funciona o reloj, pero este non é de reloj, isto é de... Que en estes momentos que ven tanta xente a comer cocidos fin de semana ali polo centro e despois de ese evento tradicional que temos en Lalín, por exemplo, do Día da Piñata, pois que os nosos visitantes vexan a situación deses xardíns é cando menos lamentable. E eu creo que pídolles un esforzo para que o centro da Lalín tenga unha pinta máis presentable que ter ali pegadas de carros, etc. Bueno, despois, debo decirles tamén que nos transmitiron, sobre todo no día de onte, unha chea de queixas e que vai haber a presentación de algún tipo de escrito por rexistro sobre o acontecido o sábado na carpa famosa que non se... Do cocido. Sí, do cocido que non se lle ocurría nin a quen asou a manteiga poñela no seu momento, a esa carpa. Bueno, pois que me din que houve música... Que culpa temos nós de poñer a carpa? Non, a culpa teño eu, pero cando a puxen, dixeronme que non se lle ocurría nin a quen asou manteiga poñer esa carpa, e siga a carpa ali, a verdade é que ten razón, anos despois. Ten razón. Digo, forrábamos moitos cartos e moitos disgustos. Bueno, ao que vou, que nos transmiten moitas queixas de moitísimos veciños da zona dicindo, eu teño informacións diferentes, unhas que rematou o evento a 6 da mañán, outras que rematou o evento a 6:40 da mañán. E a verdade é que teñen, con perdón da expresión, a xente bastante encabronada con esta situación ali, porque din que chega un momento que, bueno, que está ben, as festas de Lalín faltaría máis, ou Entroidos faltaría máis, pero que chega un momento que xa é un pouco excesivo, que hai xente maior, que hai nenos, etc. Transmiten as queixas e o anuncio de que van facer algún tipo de, por rexistro, algún tipo de escrito, non? Despois, sigo lembrándoles pleno tras pleno que temos pendente unha reunión de voceiros para falar do tema da asignación de nomes ás rúas e que non o estamos facendo. Anúnciolles que... Recórdame eso para poñerlo. Anúnciolles que o grupo ao que represento no próximo pleno, en vista de que parece que non hai moito ánimo máis do grupo de goberno que do resto de grupos de facelo, que traemos unha moción para que se instaure institucionalmente todos os anos un debate sobre o estado do municipio. No, pero por parte miña non hai problema, poñémoslo se queredes. Dixen que non do goberno. Non, pero non hai problema. Na próxima reunión de voceiros poñémoslle data ao pleno ese xa. Aquí aprobouse unha moción por unanimidade que pedistes vos. Sí. Pois, ao amparo desa aprobación,
xa na próxima reunión de Pero creo que debería quedar... na próxima reunión de voceiros poñemos xa o día de pleno dese pleno, va. Debería quedar institucionalizado para todos os anos, que eu creo que é saúde democrática facer isto. A cuestión da RPT, por certo, aproveito para saludar a todos os funcionarios do Concello que nos están seguindo o pleno, e especialmente ao asesor de deportes, para o que sempre teño un cariño especial, pois... Pero non é funcionario, Bueno, xa o sei, pero digo que non teña pensado falar da cuestión da RPT, sei máis cousas das que o mellor debería contar. Hasta aí xa, que tal, bos días, Pincho. Sei máis cousas das que debería... Porque sabe que en Rogo se pregunta, sempre me acordo del. Sabe que lle quero ver, xa o sabe, ademais. Da cuestión da RPT, que sei máis cousas o mellor das que debería contar, e das que non penso contar, seguramente, e mostrarlle a miña solidaridade con esta cuestión a tenente de alcalde, que se alguén respecto en este Concello a ela o seu traballo. Ademais, lidiar con este tema non é fácil. E os bonos de comercio, gustaríame, Rogo, que me conteste o grupo de goberno se finalmente, cando propuxo compromiso, no seu momento, no ano 2021, falo de memoria, era unha mala idea porque só beneficiaban uns poucos, ou finalmente, se é unha boa idea porque o levan a cabo agora e ao mellor benefician a máis que a uns poucos. E logo, para rematar, decirles que lles transmito, rogo que acepten a miña transmisión cara a vostedes de preocupación seria do recoñecemento que se fixo hoxe en este pleno de que faltan 9 millóns de euros para ter os viais do Concello, 6 no rural, máis 3 casi da Rolda Leste, en condicións, non? Estamos falando de que non, os datos deron-nos vostedes, e non estamos falando dunha cuestión menor, falamos de 9 millóns de euros necesarios para ter en condicións as pistas tanto do rural como da Rolda Leste. E a ver como se afronta isto, de onde imos sacar os cartos, de onde se vai restar, porque evidentemente o maná non cae na Biblia sí, pero aquí no mundo real non cae do aire. E nada máis. Grazas. Moitas grazas. Eu dicirlle que sí que efectivamente fan falta bastantes cartos para arranxar os desaguisados desta invernía. Estamos pelexando neso. Ya eso, pregúntame como vamos facer, e eu respóndolle, porque o resto xa lle daremos carta por escrito, porque non se fan falta datos, ao mellor nos teño aquí, é que sabe que nós somos católicos apostólicos romanos, aínda que non exercentes tal. E dice o Evanxeiro que os camiños do Señor son inescrutables. Así que eu escrutarei o que haxa que escrutar, e asegurolle que non lle teño medo ningún. Vai dar traballo, pero non lle teño medo ningún, porque creo que se algo podemos presumir neste Concello é de xestión. Así que, ahora mesmo fan falta para remitar ali o CAE debaixo da Lingarena 6 ou 7 millóns de euros, para facer a Gran Plaza 6 ou 7 millóns de euros, para facer a Almendra Central 10 ou 12 millóns de euros, para facer as áreas parroquiales uns 20 millóns de euros, e para facer ahora os camiños 7 millóns de euros. Ningún medo, ningún medo. Obviamente hai que ir facendo como se poida, e obviamente non se dá feito todo de golpe. Eu algunha cousa ao mellor que contábamos facela en 2 anos ten que ir en 4, eso ben se sabe, pero a min agora realmente o que me preocupa neste momento, aseguro que neste momento xusto o que me preocupa é a Ronda Leste. Teñemos que lle dar solución á Ronda Leste, é o que temos prioritario. O resto do rural iremoslo arreglando, moitas pistas xa non teñen nin bacheamento porque hai que facelas novas, as que teñan bachamento haberá que ir aguantando co bacheo hasta que teñamos cartos para fazer as outras, pero eu creo que se tes unha folla de ruta clara e tes os obxectivos que queres, que se poden cumplir, non a mellor nos plazos que che gustaría, pero si nos plazos razonables. La Lín é un concello que ten recursos. Moitas gracias a todos. Antes de levantar o pleno, o pleno que ven, igual temos aí un probleminha de xustos, o pleno ordinario toca o 27, pero na reunión de portavoces, onde imos poñer o pleno ese que está pendiente, Rafa, pois, que espero poderlo poñer por consenso, pois tamén tratamos o pleno yo do mes que ven, que tamén cadra... Sí, hai problemas no de abril. O de abril... O de abril eu non vou estar, tampouco pasa nada porque podese fazer igual, pero o pleno de abril tócame estar en Nova York.
E desde ali non me deixa conectarme o secretario, senón eu gustaría, pero é culpa do secretario, non quere. E se lle pido permiso a Tran, ti crees que me deixarás? O regulamento aprobaxo ti. Bueno, levantamos a sesión. Moitas gracias. Fala con eles a ver. Alba, fala de vir cando, depois hai que falar con Paco.